Creo que estou namorado. Dos teus dous ollos azuis. Son como da cor do ceo. Cando se apartan as nubes. Nesa beleza celeste. Pérdome cando te miro. Que fácil é confundilos. Coas ondas No mar de Vigo. Ola, celtismo. Hoxe imos explicarvos unha das novidades máis importantes para a próxima tempada, o carné celtista. Este novo carné nace como unha resposta social para todo o celtismo, para unilo aínda máis e crecer xunto cun celta para todos. Ata agora, a única maneira de formar parte da familia celeste era a través do carné abonado, que estaba asociada a un asento en Abanca Balaídos. Esta opción non permitiu que todos os afeccionados, que tamén viven apaixonadamente o celtismo pero que non poden acudir habitualmente ao estadio, teñan o seu carné de socio. Falamos daqueles afeccionados celtistas que viven lonxe de Vigo ou aqueles que por calquera outro motivo non poden gozar dunha boa parte dos partidos. Por todos estes motivos presentamos o carné celtista. Un carné para que te unas ao celtismo esteas donde esteas ou sexa cal sexa a túa circunstancia. Agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta. E que che ofrece o carné celtista? Moi fácil. Todas as vantaxes que ten un abonado actual salvo a butaca asignada en Abanca Balaídos. Isto é, número de socio e antigüidade. Acceso aos partidos de Celta Fortuna. As Celtas, a Canteira e Celta Zorca. Desconto en tendas oficiais. Abanca Balaídos Tour, campos e escolas. Prioridade ou desconto na compra de entradas para os partidos en Abanca Balaídos e acceso a compra de entradas para os partidos de visitante. O carné celtista preséntase en 3 modalidades. Carné celtista, con todas as vantaxes mencionadas anteriormente por 30 euros por tempada. Carné celtista ás celtas, unha forma de darlle un apoio extra ao proxecto de fútbol feminino do club, con todas as vantaxes que xa coñeces ademais dunha bufanda de as celtas. Todo isto por 50 euros por tempada. Carné celtista colaborador.
Con este carné convértete en socio colaborador da Fundación Celta de Vigo, axudando na súa importante labor social por só 80 euros. Nesta tempada, as 3 modalidades inclúen ademais un abono agasallo de benvida de 10 euros para as túas compras online de entradas ou produtos oficiais. A partir de agora, todos terán o seu carné celtista. E que ocorre se agora son abonado? Se actualmente es abonado do Real Club Celta, o teu carné pasará a chamarse Carné Celtista Abonado. Isto non supón ningún inconveniente para ti, nin custo adicional, xa que o prezo do teu abono con asento xa inclúe todas as vantaxes do carné celtista. Seguirás tramitando a túa renovación como é habitualmente, na campaña de abonados que desenvolveuse entre xuño e xullo. As únicas diferenzas son que o teu carné cambia de nome e se algún día non podes renovar o teu abono por algunha circunstancia, poderás seguir mantendo o teu número e antigüidade aínda que non manteñas o asento, se cambias o carné celtista en calquera das súas modalidades. Celtista, as celtas, colaborador. E como se procesa? O carné celtista, celtista as celtas e celtista colaborador pódese tramitar a través da nosa web en calquera momento da tempada ao prezo indicado anteriormente. Recibirás o teu carné celtista na túa casa aos poucos días de rexistrarte. En xuño de 2025 e anos posteriores renovarase o importe da seguinte tempada, na mesma modalidade que escolliches no momento da inscripción. Como dixemos antes, o carné celtista abonado tramítase durante a campaña habitual de renovacións e altas. Isto é normalmente durante os meses de xuño e xullo de cada tempada. Veña, como sempre, agardamos que este novo carné faga crecer máis a nosa gran familia celeste. Esteas donde esteas, sexan cales sexan os motivos polos que non podes acudir habitualmente á banca Balaídos, agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta. Guess you're one of those who choose the easy way, the Glory Brigade. You're in it to win it. That's not what this is about. This is about a feeling of belonging. Only for those who don't give up on their origin. But listen, don't worry about me. You worry about yourself, mate. Support your fucking local football team. Saudos, que tal? Moi boas tardes e benvidos de novo a Celta Media, benvidos de novo ao cuarto partido amigable do Real Club Celta nesta pretempada 24-25. De novo, hoxe, venres pola tarde, na cidade deportiva A Fouteza, na nosa casa, para vivir, repítovolo, o cuarto encontro amigable deste verán ante outro equipo portugués, hoxe o noso rival, o Gil Vicente de Portugal, de Barcelos, pertiño de Braga. Estamos preparados, agardando xa polos protagonistas deste novo encontro. O meu carón, unha vez máis, Bruno López, nos comentarios. Bruno, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes, José, boas tardes a todos. Que agardamos do partido de hoxe? Moito vento hoxe pola tarde en A Fouteza. Sí, agardamos un partido no que o Celta ten que seguir sumando sensacións e preparando o inicio da temporada e bueno, simplemente pois tratar de mellorar o que se fixo os anteriores partidos.
Levamos 3 encontros disputados, 3 partidos do Celta de Claudio Giraldez nesta pretempada 24-25. O primeiro ante o Benfica, rival portugués, empate 2-2, aquel encontro montámolo aquí tamén en Celta Media en Águeda, en Portugal. Logo chegou a victoria 4-0 ante o Vizela, outro equipo portugués, e outro día, o pasado martes, montamos tamén a victoria neste mismo escenario, na Cidade Deportiva Fauteza. Hoxe con xente, vemos aquí abaixo a Emi Rodríguez, o mexicano, está aí vendo xa cousiñas dos seus compañeiros, e de novo protagonismo para a Cidade Deportiva Fauteza, dicíamolo, outro día victoria ante o Sporting de Xixón 2-1. Hoxe novo encontro aquí neste escenario, Bruno, ante outro equipo portugués. A ver, que tal o Gil Vicente? Sí, é un equipo que o ano pasado, bueno, salvouse nas últimas jornadas a raíz do cambio de adestrador. E bueno, é unha boa pedra de toque contra un equipo da primeira división da Superliga Portuguesa, e a ver se as sensacións son boas, e seguimos co proceso de pretempada para o Celta. A piques de comezar o encontro, árbitro para hoxe Alberto Gómez Lameiro, árbitro pontevedrés, árbitro da casa, lóxico, nestes encontros amigables. Seguimos xa co 11 do Celta, vémolo aquí. Iván Villar vai xogar na portería, liña defensiva para Manquillo, Carlos Domínguez e Jailson. Nun carril vai estar Carreira, pensamos que pola dereita, pola esquerda Cervi, no medio do campo Damián e Hugo Sotelo, Aspas, Pablo Durán, Bamba. Tengo aquí apuntado a Carreira, vemos a Javi Rueda, penso que Carreira, pero chequeámoslo despois. Aí o 11 do Celta, e imos xa, cando vemos os xogadores saltar o terreo de xogo, con Iago Aspas de inicio, Bruno, portando brazalete de capitán. Vemos de novo a Iván en portería, xogou moito nesta pretempada Mar Vidal, volve Iván Villar, volve Iago Aspas. 11 perfilando xa quizáis cousas de competición, Bruno. Sí, sobre todo marcando moito as rotacións, xestionando moi ben as cargas do equipo, e bueno, moi pouco repiten con respecto ao partido do martes. Simplemente me parece que Damián é o único que repite como titular, e bueno, hai que seguir sumando minutos para todos. Sen dúbida, minutos tamén para os xogadores portugueses. O noso rival hoxe o Gil Vicente, con esta formación, este 11 do conxunto portugués: Andriu na porta, Mutombo, Rubén Fernández, Boatú e Sandro Cruz, nil liña defensiva, Mori por diante no medio campo, o xaponés Fujimoto con Santi García na zona de creación, e arriba Maxim Domínguez, Depuy e Félix Correia. Van xogar así os portugueses do Gil Vicente, como dicíamos, unha nova proba para o conxunto de Claudio Giraldez. Agardabas cousiñas xa perfilando o tema da rotación, o tema da competición. Falta menos para que comece a Liga. Non debemos esquecer, Bruno, que no banco hoxe está Borja Iglesias. Tamén hai Edu, temos que falar destes xogadores do Celta. Sí, no caso da Idú, sempre é unha ledicia que volva o xogador despois dunha lesión tan grave como a que tivo o ano pasado, e que é un xogador na zaga celeste, un xogador moi importante. E no caso de Borja, pois ya podamos miralo en uns minutiños e podamos disfrutar empezar a disfrutar del para o resto da temporada. Vemos a Carreira no 11, confirmamos a alineación do Real Club Celta. Hoxe xogamos con eses protagonistas que víamos aí, os colexados tamén, agardando polo sorteo de campos. Capitán do Gil Vicente, Rubén Fernández, xogador veterano xa, o dorsal 26 do conxunto portugués. É máis bello Rubén Fernández que Tosé Marreco, que é o adestrador, non? Sí, Rubén Fernández é un xogador de 38 anos, e Tosé Marreco ten 37, nada máis, un aniño maior o capitán que o adestrador. Cousa parecida pasa con Aspas e Claudio, non? Adestradores novos, que están aí despuntando. Pois xa todo preparado para comezar o partido. Hai que trocar os terreos de xogo. A piques está de comezar este cuarto encontro amigable do Real Club Celta nesta pretempada 24-25, con moitas ganas de seguir vendo cousiñas. Outro día interesantes as xogadas de Williot, o gol de Dubicas e demais. Vemos a Claudio acompañado do seu
corpo técnico, hubo cambio na zona de bancos, claro, o campo de adestramento, cambio con respecto a outro día, os bancos estaban aquí. Hoxe non vai tanta calor, Bruno, vai no, moito vento, vai vento, pero non vai tanta calor. Sí, supoño que o troco de banquillo por outro lado tamén é porque o sea, pode entrar xente a mirar o partido e estará deste lado para miralo. É unha das novas, no encontro de hoxe na Cidade Deportiva Fouteza, outro día ante o Sporting de Xixón, a porta pechada. Hoxe temos xente, aquí nesta banda dereita, segundo ataca o Celta, hai xente, ata 200 personas puderon acceder á Cidade Deportiva Fouteza no día de hoxe. Comeza o encontro, xa xogan os portugueses, primeiro minuto de xogo, camino del, cando o Celta avanza liñas na presión Iago Aspas, xoga o Gil Vicente, balón para Sandro Cruz, protexendo aí Santi García, xogador español. Hai algún xogador español interesante no plantel do Gil Vicente, Bruno. Sí, xogadores que veñen de canteiras como Villarreal, Mallorca ou Getafe e que, bueno, que ficharon este ano ou anterior no equipo e que son xogadores importantes no Gil Vicente. Un deles, Santi García, co dorsal 19, xogador español do Gil Vicente. Os demais agardando a súa oportunidade no banco. Despexou Jailson, Damián tamén fallou propio, quere disputar aí Damián. Aí con contundencia Carlos Domínguez, tamén protexendo Coiro coa testa Pablo Durán, perde o balón o Celta, quere xogar Mutombo cara atrás co seu porteiro Andrew. Cumplimos xa o primeiro minuto de xogo deste cuarto amigable do Real Club Celta nesta pretempada 24-25. Contámoslo en Celta Media. Avanza Mutombo xogando Gil Vicente dende atrás, presión alta do Celta. Vemos aí como Iago Aspas quere presionar, a basculación é boa, Damián tamén impide que Santi García xogue con comodidade, comete falta o xogador de Ponte Areas, Damián Rodríguez, con moito protagonismo, Damián, nesta pretempada. Sí, é un xogador que Claudio ten moitísima confianza posta nel e será importante para el no filial e vai ser moi importante para el no primeiro equipo tamén. Gimoto xogou atrás con Rubén Fernández, abre cara a esquerda, como aquí a Correia, Félix Correia, volve con Mutombo agora controla, quere enviar longo, curto o envío, quedou aí en terra de ninguén. Bamba non puido progresar, vai ser bola pro porteiro do Gil Vicente, Andrew. Rubén Fernández e Sandro Cruz ergue a cabeza, o longo de Sandro Cruz, boa intervención de Carlos Domínguez, contundente nese duelo. Sergio Carreira gañou a bola para Iago Aspas, quere avanzar Iago, amaga Iago, vaise cara a dereita, agora cara adentro, meteu o balón, cortou o envío Rubén Fernández. A presión boa tamén de Damián, moi activo Damián nese lance, presiona tamén Manquillo. Nesa presión Manquillo envía o balón fora, vai ser saque de banda prol do Gil Vicente. Moi ben o Celta con unha presión moi alta, asfixiando a saída do balón do Gil Vicente e impedindo que avancen líneas, non? Vai Félix Correia cara atrás, Boatú, envío para que corra Mutombo, progresa Mutombo, rebasa a liña divisoria, atento Cervi, no curte. Tamén Jailson xogando cara atrás para Iván Villar en curto, ollo aí, moito risco, cae Damián, hai falta non, segue o ataque, ollo perigo, internada do Gil Vicente, protexe ben o balón Jailson, coa xogada defensiva aí de Jailson, e vai ser saque de portería pro el do Celta, protestaban aí os portugueses, tamén Jailson, ollo con esas xogadas, comentábamoslo outro día tamén, Bruno, riscos, erros de pretempada, xogadas que nun ambiente de competición na Liga pois seguramente non se produzan tan frecuentemente. Nestes encontros hai máis risco. Sí, quizás nun partido de competición asúmese menos riscos, nos partidos de pretemporada pois tamén están para iso, para mellorar as cousas, para tratar de preparar automatismos novos na saída de balón e que o equipo cando chegue a competición teña confianza suficiente para poder facelo sen cometer erro. Por suposto, a confianza factor chave na pretempada. Xoga o Gil Vicente, camiño do minuto 5 da primeira metade, sen goles en Afouteza. Celta 0, Gil Vicente 0. Olla a recuperación, Sotelo ven entregando cara a Aspas, agua de control de Iago Aspas, escapouse ya a pelota, pero activo Manquillo na recuperación. Manquillo cara atrás, xoga Carlos Domínguez,
Domínguez con Jailson. Orienta o balón Jailson cara a esquerda. Ten que aparecer por aí Cervi. Quere conectar con Bamba. Malo o pase de Cervi cara a Bamba. Recupera Mutombo. Está Damián aí presionando a Depu para impedir o ataque dos portugueses. Comete falta Damián. Vai ser balón pro Gil Vicente. Ten que xogar cara atrás para empezar de novo o conxunto de José Marreco. Na esquerda, Sandro Cruz. Envío longo, ten que aparecer Carlos Domínguez. O controle de Santi García. Perde o balón, o xogador español do conxunto portugués. Ahora quere presionar a Damián, pero Damián atopa oxígeno na esquerda. Aparece Jailson, Jailson con Cervi. Adianta liñas tamén na presión o equipo portugués, obrigando o Celta a xogar en curto. Iván Villar, Carlos, ollo aí, a saída de balón con criterio. Aparece Damián. Isto faino moi ben Damián, cando ten que asumir risco. Mira, ahora mete o balón por dentro. Bamba, boa conexión con Iago Aspas. Moita responsabilidade aí para Damián, e non ten medo, lóxicamente, xogador moi novo, pero coa confianza de Claudio asume esa situación de saída con risco. É un xogador con moita personalidade, non? Con moita personalidade, con moita valentía, e sempre o demostrou na canteira, e agora está a demostrar no primeiro equipo que non lle tremen as pernas a hora de xogar o balón. Vai Franco Cervi xogando con Hugo Sotelo hoxe no medio campo xunto a Damián, quen recibe. Damián de novo con Sotelo. Ergue a cabeza Sotelo, non o ve claro, ten que xogar o seu carón con Jailson. Jailson por dentro para Bamba, Magua no control de Bamba, tampouco consegue domesticar ese balón Pablo Durán. E o porteiro do Gil Vicente, Andrew, rexeita o perigo. Ollo a contra, curta ben Hugo Sotelo, pode haber perigo pro Celta. Sotelo ten que frear, volve cara a Damián en curtiño, os toques, queren a dominar o balón os dous mediocentros hoxe do Celta, Sotelo e Damián. Iago Aspas, Aspas de novo con Damián, erra no pase Damián, ollo a contragolpe, ten que repregar o Celta aí. Outro día ante o Sporting, contámolo agora, Bruno, o traballo sen balón foi importante, e agora tamén hai falta, vai ser bola pro Gil Vicente. Evitou o contragolpe o Celta no repliegue. Sí, foi unha pérdida de balón en campo contrario, pero tamén como Gil Vicente estaba tan repregado con tanta xente, era complicado que puderan facer a contra, non? Que sacou unha falta o xogador portugués, pero bueno, sí que é certo que outro día no partido contra o Sporting a activación tras pérdida era moi boa para o Celta, sobre todo en determinados momentos, non? Cando o físico daba, sobre todo, porque outro día ia moita calor. Vai Rubén Fernández dende atrás. Rubén envío longo buscando a Depu, atopou a Jailson. Jailson por dentro Bamba, quere buscar tamén balón Bamba, ás veces está na esquerda, claro, moitos minutos en tocar o balón, vai cara dentro, faino moito Bamba cando quere conectarse ao encontro. Cometeu falta o xogador do Gil Vicente e xa volve a atacar o Celta. Iago Aspas de costas a portería rival, perdeu o balón Iago, recupera Dani, Santi García, cara atrás Santi con Rubén Fernández. Boatu para Mutombo, mete cara dentro, aparece Mori, apertura para a esquerda, Sandro Cruz conecta con Félix Correia, asociase moi ben aí Santi García por dentro, Correia, luego Mori, aí a Correia, Ujimoto que perde o balón, lamentase o xogador xaponés do Gil Vicente. A contra do Celta non vai ser boa porque escapuse e aí o balón a Pablo Durán. Amago aí, Pablo Durán moi participativo, Bruno, non só no que levamos de encontro hoxe, senón tamén en todo verán. Xogador que tanto a nivel defensivo como ofensivo sempre está activo, sempre está preparado, é sempre un xogador que non lle custa ir ao duelo, non lle custa tanto sea ofensivo como defensivo, non lle custa, e a primeira liña de presión e de defensa é sempre para o equipo. Xogou Fujimoto, non está preciso o xogador xaponés, vai ser bola pro Celta. Sotelo, Hugo Sotelo cambia a orientación do xogo cara a posición de Manquillo. Avanza metros Manquillo, en curtiño con Damián, volve con Manquillo, volve co de Pontareas. Damián pisa o balón, volve con Manquillo, avanza o Celta pola dereita, pide a bola xa aquí neste costado Sergio Carreira. Non atopa saída fácil, volve cara adentro, a combinación entre Damián e Sotelo. Tamén Manquillo facendo unha especie de rondiño aí o Celta ante o bloque medio baixo do Gil Vicente. Carlos Domínguez con Jailson, a presión alta dos portugueses agora, obrigan a Cervi con Bamba, boa
Triangulación ahora no avance do Celta, o pase bo cara a Pablo Durán, mete o balón atrás, non había ninguén aí nesa zona de remate, pero a xogada foi boa do Celta, dun lado cara a outro, triangulacións por dentro, e pase cara atrás, Magua, que non había ninguén na zona de remate, Bruno. Sí, estaba un pouco lonxe Iago para chegar ao remate, pero moi boa xogada do Celta, triangulando, levando o balón de fora adentro, e moi ben, a verdade, a xogada do equipo. De feito xa falaba destas combinacións, deste xogo asociativo de Claudio Giraldez, deste Celta de Claudio Giraldez, Borja Iglesias, na rolda de prensa que pudemos escoitar o mércores. Sí, sí. Gustalle o modelo, dianteiro santiagués. E a que xogador non lle gusta o modelo de Claudio. Cualquiera disfruta con este modelo de ter o balón, de presión alta e de ser protagonista no xogo. Agardando Borja Iglesias o seu turno na segunda metade. Vimos ver se ten minutos o dianteiro de Santiago de Compostela. Bamba errou no pase, vai xogar o Gil Vicente dende atrás. Andrew cara o seu capitán Rubén Fernández. Sandro Cruz, xoga por dentro, aparece Santi García, perde o balón, a presión de Pablo Durán, incómoda Boatú, ten que entregar para Mutombo, aparece Mori, con algo de dificultade aí o Gil Vicente sacando ben a bola. Rubén Fernández para Fujimoto, ten dúbidas, ten que xogar cara atrás, de volta co seu capitán Rubén Fernández, volve cara a Mori, pide o balón Fujimoto, non o escoitan. Ten que xogar na dereita o conxunto de Tosé Marreco. De novo Santi García, moita mobilidade deste xogador de Santi García no Gil Vicente. Vémolo pola esquerda, vémolo pola dereita, pide o balón, seica o xogo do conxunto portugués. Ata de agora pasa polas botas de Santi García. Sí, polas botas de Santi García e de Fujimoto, ¿no? Al final son os dos interiores de equipo nun claro 4-3-3 con Mori de pivote e pasa o balón por esos dos xogadores, por Santi García e por Fujimoto, pasa casi todo o balón. Carlos Domínguez buscando, atopando neste momento do xogo a Damián. Sempre aparece Damián para iniciar a xogada do Celta. Iago Aspas, Sotelo para Manquillo, agardan os portugueses. A liña defensiva, Carreira quere atopar carril aí, non o consegue, volve cara atrás Damián con Jailson, avanza Jailson, todo Celta xa no campo do Gil Vicente. Jailson para Cervi, busca oco dentro Iago Aspas, atopan o capitán, ten que volver cara atrás Sotelo, algo de dúbidas aí Sotelo para xogar, busca alguén, atopa Jailson, libre de marca, volve Sotelo, aí asumindo riscos cara a Iago, pode ser perigoso o ataque do Celta. Bamba non controlou o balón, quería aí cesión, o propio Bamba, di o colexado Alberto Gómez Lameiro que non, figurosa acción, pero outra internada do Celta por dentro, asumindo riscos nese tipo de pases, Bruno. Sí, quizáis cesión non creo que sesa, porque é un pouco un toque involuntario. E sí, o Celta combinando moi ben por dentro, asociándose Aspas con Damián, con Pablo Durán, e falta esa precisión nada máis no último pase cerca do área. Teñense que coller eses automatismos. Vai Bamba, de novo Celta, o disparo de Bamba dende lonxe, marchouse, primeiro disparo do Celta. Aplaude a xente coa perna esquerda. Intentou unha aí Jonathan Bamba no minuto 13 de partido. Segue o marcador inicial, Celta 0, Gil Vicente 0. Aí o disparo de Bamba, aplaudía a xente, protagonista o público na tarde de hoxe, como decíamos no inicio da retransmisión. Bruno, é bonito tamén ver xente en Afouteza. Sí, é moi bonito, ao final é bonito tamén que a xente este cerca do equipo, preto do equipo, e que sexan participativos neste tipo de amigables tamén, que son importantes para o que ven despois na Liga. Despexou o balón Rubén Fernández, xa ten que volver a iniciar Jailson, pon a correr a Franco Cervio, esforzo do argentino, mete cara adentro, aparece Bamba, o control de Bamba ante a presión de Maxim Domínguez, pero non impide que Bamba chegue ata a liña de fondo. Aí tiraba autopase Bamba, perde o balón, ollo que a presión de Cervi tamén é boa, e vai ser saque de banda a prol do Gil Vicente. O esforzo tamén aí de Franco Cervi, adiantando liñas, impidindo aí que saian os portugueses en contragolpe. Sí, sobre todo defendendo hacia adiante, non? Cando hai a pérdida de balón e tan achicado na esquina do campo, pois ir a defender hacia adiante e evitar a progresión do equipo portugués. E que xa o dicimos moitas veces, dende que comezou esta pretempada, dende que chegou Claudio tamén
no último terzo do curso pasado. Eses xogadores, hoxe está Cervi na esquerda, aí tamén aparece moitas veces Hugo Álvarez, na dereita hoxe temos a Carreira, tamén aparece Carlas Pérez, toda a xente que xoga neses carrís teñen que facer esforzos moi importantes, tanto ofensivos como defensivos. Sí, tiene que ter un recorrido moi importante. Al final, xogar de carrilero implica ter que ter un recorrido ofensivo de chegar de área a área prácticamente. Entón, teñen que ser xogadores cun potencial físico importante. Fíxate agora, Cervi aí presionaba, tarefas defensivas, antes estaba recuperando un balón no banderín de córner do campo rival, non? É o que ten, xogar de carrileiro nun conxunto de Claudio Giralde, dende atrás o Gil Vicente, Boatú con Fujimoto quere sair xogando dende atrás, ten que retrasar o coiro para Boatú, en horizontal con Rubén Fernández con Correia, Félix Correia consegue atopar a Fujimoto, boa combinación, vaise plantar de Pu, cae de Pu, hai falta de Franco Cervi cando plantábase ante Iván Villar, o dianteiro do Gil Vicente, cartón amarelo para Franco Cervi, boa combinación. Pitou penalti, foi dentro do área. Pareceme que pitou penalti, non sei, Imos ver aí, pode ser penalti ou falta. Están fora da área. Sí. Está fora do área a acción, moito risco aí, lóxicamente, pero a xogada ímola ver repetida. Aquí o pase moi bo de Santi García, falábamos del antes, o Celta moi aberto, foi fora da área, sí. Claramente a falta de Franco Cervi. Vai ser falta perigosa pro Gil Vicente, pero moito ollo con este tipo de xogadas, Este tipo de xogada é a típica. Eles moveron ben tamén o balón. Sí, moi ben, é a típica xogada que nun partido de Liga quedas cun home menos por perigo inminente de gol. Bueno, non creo que este Claudio moi contento con esta xogada na que os dous centrales, o central do medio e o central izquierdo superaron foron hacia outro sector e que Cervi non foi capaz de corregir esa situación e hubo un pasillo interior moi importante moi claro para o xogador portugués. Eles atoparon un espazo moi grande nesta xogada de moito perigo. Minuto 16 de partido, o empate a 0, vémolo aí, Celta 0, Gil Vicente 0 e o cartón Franco Cervi nunha xogada dun partido de Liga. Seguramente o cartón fose vermello. A ver a falta, Maxín Domínguez penso que vai ser, con esa perna esquerda, dorsal número 8 do Gil Vicente, moita xente por aí. Barreira do Celta, baixo os paus Iván Villar, vai Maxim en curtiño, a xogada ensaiada, marchou por enriba do longueiro de Iván Villar. Penso que tocou un xogador do Celta, vai ser saque dentro do curruncho pro Gil Vicente. Pisadiña, perigo aí nesa xogada. Xogador importante para o Gil Vicente, Maxim Domínguez, que o ano pasado quedou máximo goleador de equipo e máximo asistente, se non me equivoco. Vai precisamente Maxim dende o córner, balón parado, ten que traballar o Celta aí nas accións defensivas a balón parado, centro no primeiro pau, Iván Villar, a parada de Iván Villar, o balón petou no longueiro despois. Boa intervención do porteiro de Aldán, moi activo aí Iván Villar nese remate do equipo portugués, tralo córner, boa parada, boa intervención de Iván aí, Bruno. Sí, balón ao primeiro pau. Non é fácil, traballar aí de tan preto. Non, un acto de velocidade de reacción impresionante de Iván Villar ante un remate de un xogador que ven en carreira que ataca moi ben o primeiro pau e que é moi difícil de defender esa situación, non? E despois da parada de Iván petou no pau, no longueiro, ese balón, a ocasión máis perigosa do encontro. Ata de agora, minuto 18, o Gil Vicente con protagonismo nestes últimos minutos. Quizás aí o Celta sufrindo un pouquiño agora neste tramo da primeira metade. Sí, ahora o protagonismo para o conxunto portugués. Están sendo dominadores e bueno, quizáis o Celta xa está un pouquiño máis dosificando un poquinho as... Vamos aquí repetido, sí. O remate moi bo de Pu, o dianteiro, e a parada boísima tamén de Iván Villar. Moito mérito, traballo do porteiro de Aldán. Hoxe xa titular, non está Guaita aínda. Outro día comentábamos do rol que estaba a xogar. Ollo aí, perigo, Iván Villar, non quere saber nada da pelota, do rol que estaba a xogar Marc Vidal nos últimos encontros, o porteiro que chega para reforzar o Fortuna, hoxe xa de cara a Iván.
Sí, é o que falábamos outro día, non? Seguramente ose Iván teña os 90 minutos para ir Pode ser. para ir repartindo minutos entre os xogadores da plantilla, neste caso na portería tamén. Vai dende atrás Rubén Fernández. Xoga en curtiño, agora eles con algo máis de confianza, perden o balón, ollo contragolpe, quere correr Iago Aspas. Vai chegar ata a zona do córner Iago, quere encarar, Iago vai botar o balón cara adentro, non hai nadie, non hai ninguén aí, non aparece ninguén nesa zona de remate, pero o balón vai lle caer a Manquillo, sen ataque do Celta, Hugo Sotelo, orientado cara a esquerda, envíalle o coiro a Franco Cervi, bo amago de Cervi, pisa área, o disparo de Cervi, marchou desviado, sen perigo aparente, pediu o balón aí dentro Iago, tamén Pablo Durán, tentou uno coa perna esquerda, Franco Cervi. Tocou estar un pouco máis replegados ante o roubo correr e, bueno, a partir de aí a presión da pérdida é boa, a circulación é boa e hai que finalizar xogadas que estás dentro do área. Sí, moitos adestradores falan diso, non? Se non podes rematar en gol ou en ocasión perigosa, polo menos a acabar a xogada e que poidas ocupar a posición defensiva con máis comodidade. Non hai contra rival. Non, evidentemente. Finaliza a xogada. Ollo porque aí está Depuu pedindo as asistencias, o dianteiro do Gil Vicente, xogo parado no minuto 20 desta primeira metade. Un Depuu que obrigou a Iván Villar hai uns minutos a facer unha parada moi pero que moi boa, o porteiro do Celta, para evitar o primeiro tanto dos portugueses na tarde de hoxe na Cidade Deportiva Afouteza, con público, con xente. Gustanos ver a xente aquí na nosa casa, na casa do Celta, na Cidade Deportiva Afouteza. Ata 200 personas tiveron a ocasión de coller a entrada para achegarse hoxe a ver o cuarto amigable desta pretempada 24-25. E aproveito que o xogo está parado para recordarvos a todos os que estades aí seguindo o partido que se aínda non sodes socios do Celta, tedes a ocasión de facelo co carné celtista, sabedes que aparece como algo novidoso este verán no Celta, o carné celtista. Por 30 euros podedes incrementar a familia do Celta, aínda que non podades asistir a Banca Balaídos. Todas as vantaxes de ser socio do Celta tedelas aí, nese carné celtista, por 30 euros. Toda a información na páxina web oficial do noso clube, na páxina web oficial do Real Club Celta. Sei que vais reanudar o xogo agora. Esas molestias típicas, non, de partido de pretempada. Ninguén quere sustos, Bruno. A mínima xa asistencias. En pretempada é un momento da temporada moi exixente a nivel físico e bueno, o Gil Vicente ven de xogar o martes, me parece, se non me equivoco, tamén un partido e bueno, ao final xogar martes e viernes e venres é un espacio de 3 días que a estas alturas de tempada é moi exixente para os xogadores. E recordamos que o Celta volve xogar o martes ante o Lille, o vindeiro martes ante o Lille. Equipos interesantes tamén nesta última parte da pretempada. Parece que agora sí os xogadores colócanse para iniciar de novo o xogo tras a intervención das asistencias do Gil Vicente sobre Depuu, o dianteiro que tiña aí algunha que outra molestia. Xoga xa o conxunto portugués pola dereita, Mutombo cara atrás, Boatú con Rubén Fernández cara Sandro Cruz, e o balón en curto Félix Correia. Tamén aparece na xogada Santi García, a presión boa de Carlos Domínguez. Hubo troco aí, agora comentámolo, porque aparecía Pablo Durán por dentro, mágoa que non puido superar a Boatú. Dicías, Bruno, o tema de Depuu quedou no banco, sí. Sí, entre os Jorge Aguirre, xogador número 9. Outro dos españois, do Sí. Gil Vicente, co dorsal 9, vémolo aí, presionando agora a Hugo Sotelo. Sí, o xogador da compasado nas canteiras do Osasuna e Real Sociedad e no Mirandés tamén, Jorge Aguirre. Pois xa está Jorge Aguirre no Gil Vicente, tiña molestias Depuu. Contámolo outro coxa, Carlos Domínguez, Jailson pide o balón por dentro, presionado aí Damián, non pode, claro, ten que xogar a dereita con Manquillo abrindo cara a Iago Aspas, de novo en curto con Manquillo. Carlos Domínguez, vai Carlos Domínguez erguendo a testa, atopa Franco Cervi na esquerda, o control de Cervi cara adentro, amaga Cervi, aparecía Sotelo, ten que xogar de novo cara atrás con Jailson.
o Celta busca tamén filtrar os pases por dentro, cando non atopa eses pases, atopa a paciencia cara atrás, xogando con moita paciencia, o conxunto de Giraldez agora sí atopou un espazo aí entre Bamba e Pablo Durán, pero a idea parece clara, Bruno? Sí, circulan entre centrais para topar o hueco, para mover a defensa do Gil Vicente, que en unha basculación do equipo portugués pois se xenere un pase dentro que poda ser para poder atacar e para poder combinar por dentro. Sí, semella que agardan ata que aparece algún oco, algún espazo por dentro, como nesta opción que ven aí, fixo Damián de taco con Sotelo abrindo cara a Cervi, o centro de Cervi, no primeiro pau meteu a bota Jonathan Bamba, penso que en fora de xogo, pero a xogada era boa do Real Club Celta. Primeiro Damián de taco para Sotelo abrindo cara a Cervi, os pases por dentro que rompen liñas, o xíxeno fora e o balón de novo cara dentro en zona de remate, de manual, non, Bruno? Xogadores con calidade e con determinación para poder xogar por dentro o primeiro toque ten o Celta, entón eso hai que aproveitalo e hai que explotalo. Ben Sotelo descargando de primeiras cara a Pablo Durán, fai o propio Bamba, perdeu o balón aí o xogador do Celta, recuperou Maxim cara Félix Correia, pero Maxim Domínguez, en curto agora o Gil Vicente, Santi García volve con Maxim, este cara atrás co seu capitán Rubén Fernández. De novo Rubén Fernández con Maxim Domínguez abrindo cara Boatú, a presión tímida polo de agora de Pablo Durán, obriga a xogar por dentro a Mori, libre de marca Mori, Santi García de novo, presiona Carreira no costado dereito, ten que traballar agora en defensa Carreira, o control foi malo de Félix Correia, que vai ser saque de banda a prol do Celta cando vemos repetida aquí a acción de Cervi. Bamba buscando remate nese primeiro pau, ainda que estaba en posición de fora de xogo, Bruno. Sí, semella un troco de xogadores dentro da estrutura do Gil Vicente, non sei se momentáneo ou algo para quedarse, que Maxim se está metendo moito máis por dentro e Fujimoto por fora, non? Pero bueno, creo que foi algo máis puntual no momento de antes para Maxim ter un pouco máis de balón por dentro. Pidía falta aí Damián, o cambio de orientación de Bamba buscando a Sergio Carreira, mete a cabeza Sandro Cruz, sacou de banda rápido xa Carreira, perde o balón Iago Aspas aí ante a presión de Sandro Cruz. Vai Sandro, oi o pase de Sandro, aproveitou no ben Pablo Durán, xoga con Bamba, descargando para Damián, só dentro do área Iago Aspas, o chan foi Santi García, bo traballo defensivo de Santi García, evitando o caneo ou o disparo de Iago Aspas, que recupera agora mesmo o balón de novo pro Celta. Comentamos a xogada agora porque segue atacando o conxunto vigués, Carreira con Aspas con Hugo Sotelo, quere filtrar Sotelo, non, decide cambiar o xogo cara a posición de Franco Cervi, o control con algo de dificultade de Cervi. Bamba, tiraba aí o amago Bamba, volve pisar o balón o Costa Marfileño, quere encarar Bamba ante Maxim, apoio de Cervi, e volta a empezar para Sotelo. A xogada foi boa de antes, mago aí que o xogador do Gil Vicente, Santi García, estivo moi rápido porque Iago estaba en posición de vantaxe. Sí, estaba para finalizar, non? Foi unha boa xogada outra vez e bueno, cuidado con esa pérdida. Ollo aí, o balón que perdiu Jailson, lamentase o xogador brasileiro, tomando riscos tamén na saída de balón dende atrás, e vemos a acción que comentábamos antes repetida, boísima, a acción en tarefa defensiva de Santi García, xogador que está xa a empregar en ataque, tamén en defensa. Tens que estar moi seguro para ese tipo de entradas dentro do área e non chegar tarde. El estuvo perfecto nesa entrada para evitar a finalización de Iago. Xogou Mutombo cara atrás, Boatú con Andrew, porteiro do Gil Vicente. Volta a empezar os portugueses que tiveron ocasións claras, o Celta polo de agora non tantas, achegamentos sí, pero falta incomodar un pouquiño máis a Andrew nesa posición de remate. Avanza liñas Carreira, vémolo aquí co dorsal 5, o xogador vigués que segue a intentar demostrarlle a Claudio Giraldez que pode quedarse no primeiro equipo do Celta con moitos minutos nesta pretempada. Vai Manquillo Chan, hai falta de Manquillo sobre Santi García. Moi valiente Manquillo saltando tan lonxe da zona para evitar a progresión do equipo porque estaba Carreira moi adiantado e Manquillo de terceiro central ata aí subiu. Moi valiente, sí. Xoga o Gil Vicente pola esquerda, pola dereita
Aí Fujimoto cara adentro, bo balón, buscando a Jorge Aguirre, non atopa o dianteiro do Gil Vicente, atopou as luvas de Iván Villar. Sotelo para Damián, ata aquí baixa Iago Aspas para tocar balón. Manquillo en horizontal con Jailson, camiño da primeira media hora deste cuarto encontro amigable do Real Club Celta na pretempada 24-25. Polo de agora, un empate, dúas victorias. Hoxe 0-0 neste minuto de partido. Por lo momento invitos no equipo. Sí, importante tamén para a confianza, dicíamoslo nos partidos anteriores. Hoxe tamén é importante que o equipo colla confianza, Bruno. Sí, para eso están estos partidos, para mellorar o que se traballa nos adestramentos, para ver automatismo, movimentos, todo necesario para a competición e sobre todo para coller confianza. Sotelo atopou liberado a Franco Cervi no carril esquerdo, control de Cervi cara atrás, obriga ao argentino a xogar con Jailson. Damián volve con Jailson, Sotelo dándolle oxígeno dende atrás. Pisa o balón Sotelo, busca Manquillo pola dereita, ten metros para avanzar Manquillo, ten dúbidas, frease, xoga con Damián, de novo Manquillo, volve con Damián, Manquillo en curto, imos ver se atopa a saída o Celta por dentro ou por fora. Sotelo, por fora na esquerda Cervi, xa bascula o Gil Vicente, quere tirar diagonal Cervi, volve a topar a Sotelo, o centro de Sotelo buscando a Iago, rexeita a defensa, cae a Carreira, bo traballo defensivo de Carreira, acaba despexando o Gil Vicente. Cervi, algo de sorte aí, envía o balón cara a Bamba, o centro de Bamba, novo rexeite de Rubén Fernández, cae a Manquillo, chega o Celta pero non con demasiada claridade na posición de remate, chega con claridade por fora, con pases cara atrás, está a costar un pouquiño máis se falamos de posición de remate claro. Chega ben a última zona, pero falta ese último pase, esa última conexión para ter éxito dentro do área. Boa combinación agora por dentro entre Sotelo, Aspas, Carreira dáballe saída por fora, agora é Sotelo que envía a longo buscando a Bamba, o control malo de Bamba, marchalle o balón fora dos límites do terreo a Jonathan Bamba e terá que sacar de portería Andrew. Moi bo cambio de Hugo Sotelo. Sí, boa intención. Lástima do control de Jonathan Bamba. Agora o Celta plantado en bloque altísimo para evitar a saída en curto, aínda que eles xogan en curto. Vemos aquí como Iago xa inicia a presión do Celta. Agora envío longo do Gil Vicente, Carlos Domínguez ata aí para presionar, para recuperar o balón. Tamén hai que ter as ideas claras, para iniciar unha presión xa en bloque alto. Estamos no momento de adestrar ese tipo de cousas. Sí, aparte dicíamoslo antes que o Celta está alternando moi ben esa presión alta, ese xogo, esa defensa un pouco máis intermedia en bloque medio, sobre todo para dosificar e para cuidar un poquinho os aspectos físicos. Se vas todo partido arriba, ao final non aguantas. Vai Sotelo con Carreira, volve Carreira cara atrás, este é Carlos Domínguez, quere iniciar Carlos Domínguez o xogo, insiste con Carreira, non atopa saída Carreira e volve con Carlos. Xa pide o balón Sotelo e Carlos entrega o coiro a Hugo Sotelo, que envía longo cara a posición de Franco Cervi, control outra vez cara atrás de Cervi, pedía a pelota Bamba, ten que iniciar de novo Jailson, o desmarque de Iago, mete a cabeza Rubén Fernández, vaille caer a Fujimoto cara atrás, a presión de Pablo Durán, tamén de Sergio Carreira, moi avanzado. Ollo aí que ven o fai Mori, esa maniobra de Mori boa para darlle oxígeno ao seu equipo, e xa vai dormir o balón nos pés de Boatu. Eles tampouco están a ter medo, agora de sair dende atrás. Penso que arriscan moito, están a sair ben en moitas ocasións. Sí, eles cando teñen o balón en xogo posicional saben o que fan con el, ¿no? Intentan moverse, teñen moi boa mobilidade, e cando non o teñen, na maioría das veces metes en bloque baixo. Eso ao final cando rouban non teñen excesiva xente por diante do balón para poder sair. Non, a proposta do Gil Vicente está a ser boa na tarde de hoxe, magua ese control, escapouselle a Santi García, falaba aí con Maxim Domínguez, pero vai ser bola pro Celta. Xa xoga Damián no círculo central, minuto 33 da primeira metade, sen goles polo momento. Celta 0, Gil Vicente 0. Carlos Domínguez, Jailson presiona o Gil Vicente,
Salta líneas aí Damián con pase buscando a Sotelo, volve con Bamba, erro de Bamba no pase, ollo a contra do Gil Vicente, rompendo liñas na condución, mete o corpo Bamba, hai falta de Jonathan Bamba sobre Mutombo, a condución foi boa de Mutombo, rompendo liñas, co balón nos pés, tivo que curtar ese contragolpe Jonathan Bamba. Xoga xa Maxín Domínguez, aquí vemos repetida acción de Mutombo ante Damián primeiro, despois Bamba, falta táctica. Sí, unha faltiña para evitar a progresión. Hai a pérdida de Iago Aspas, aínda que volve a recuperar o balón para Sergio Carreira. Con metros para correr Bamba, control cara atrás de Bamba, aparece de novo Iago por dentro, decide enviar longo, cara a posición de Carreira, que progresaba pola dereita, bo traballo defensivo do Gil Vicente. Terá que iniciar de novo dende atrás Rubén Fernández con Boatu. Tímida presión de Pablo Durán polo momento, Iago Aspas tamén basculando agora, presionando a Rubén Fernández. Abre cara Sandro Cruz, vaise por dentro Cruz, atopa a Mori, Mori presionado por Sotelo, suxeitón de Sotelo, envía o chan o xogador do conxunto portugués, deportividade por suposto, e vai ser bola pros de Tosé Marreco. A presión posicional do Celta, mentres o Gil Vicente ten o balón, o dominio do balón controlado, e ven a presión sobre xogadores mal perfilados cando filtran algún pase dentro, ¿no? E esa falta está perfecta feita para que non progrese, para que se poda organizar o Celta otra vez a nivel defensivo. Xoga Jailson para Hugo Sotelo, este con Damián, deixa pasar o balón Damián, non houbo entendemento aí entre Damián e Manquillo. Corrixiu a súa posición Manquillo para iniciar de novo con Carlos Domínguez. Olla a presión aí dos portugueses, envío cara atrás de Carlos Domínguez, xoga Iván Villar. A presión alta agora do Gil Vicente, obriga a Manquillo a xogar por dentro con Bamba. Non hai que tomar riscos aí, aínda que Damián asume responsabilidades, tamén Sotelo para oxigenar o xogo. Boa saída do Celta, quere avanzar pola dereita Manquillo, aplaude a xente dende o graderío da Cidade Deportiva Fauteza, envío cara a Pablo Durán, ollo aí Pablo Durán, cara atrás, estaba no chan Rubén Fernández, esa man, sabemos que se está no chan, a interpretación do árbitro a priori é de non pitalas. Non, se está apoiada ou camiño de apoiarse non suelen pitar penalti, bueno, reglamentariamente non é penalti. Gustaronme os aplausos dos aficionados do Celta dende ese graderío improvisado na colina deste campo da Cidade Deportiva Fauteza, porque a saída de balón foi boa, moi boa do conxunto de Claudio Giraldo. Primeiro toque, buscando xuntar rivais para poder levalo o lado débil do rival e así poder sair moi ben. Mori, que bocaneo de Mori ante Iago Aspas, lamentase aí a pisadiña de Mori sobre o capitán do Celta. Cervello o seu equipo para sair pola dereita con vantaxe de Mutombo. Corre Mutombo cara adiante, corre cara atrás Bamba. Ten que traballar tamén en defensa o Celta cando o conxunto portugués intenta con esas conduccións de Mutombo. Rubén Fernández cara a Sandro Cruz, pidindo aos seus compañeiros algo de mobilidade, atopa Fujimoto cara atrás con Sandro Cruz, este fallo propio con Rubén Fernández, que xoga en horizontal cara a Boatu. Por dentro agora o Gil Vicente, boa combinación, o desmarque tamén nesa posición ofensiva de Jorge Aguirre. Aparece Santi García, protexendo o coiro Santi García. Moi boa xogada agora en ataque por dentro do Gil Vicente. O pase cara a Santi García, ten que sair Iván Villar. Escoitábamos tamén o porteiro de Aldán pidindo esa pelota, aportándolle tamén seguridade, non? Cousas de porteiros, hai que falar moito, hai que transmitirlle esa seguridade os defensores ao teu equipo en este tipo de xogadas e en outras tantas, Bruno. Moi ben Iván, non? Con determinación, mantendo a liña coa liña defensiva e a distancia coa liña defensiva e moi ben, valiente nesa saída para evitar. Hai Cervi, cara dentro Cervi, agora hacia adiante buscando a Pablo Durán, que bocaneo de Pablo Durán, e ase cara dentro Durán, hai falta. Bola pro Celta, ten ganas de xogar Pablo Durán, xogou xa en curto, aparece Iago Aspas. Damián por dentro con Sotelo, volve con Damián con Iago, ergue a cabeza Iago, non atopa ninguén. Agora sí nesta posición ofensiva na dereita Sotelo para atrás, salva o balón Carlos Domínguez,
E de volta con Hugo Sotelo. Moita mobilidade de Hugo Sotelo por dentro. Mais posicional Damián na saída. E Sotelo móvese máis dun lado, do outro. Vémolo aquí nesta xogada. Agora comentámolo porque o Celta tenta atopalo Oco. Por dentro Bamba, outro que tamén amosa mobilidade na tarde de hoxe. Ten Carreira intenta cara adentro, frease porque tamén está ben plantado, aí o Gil Vicente, Bruno. Falábamos antes, en bloque baixo están cómodos tamén, e o problema o teñen aí cando rouban, que teñen moi poucos xogadores por diante da liña do balón para poder atacar. Está a agardar ben o Gil Vicente cando non ten a pelota. Intenta o Celta progresar, aínda que ten dificultades polo momento. Ollo aí, a presión de Pablo Durán. Pódese dormir Sandro Cruz. Ten que xogar cara atrás co seu porteiro. Segue presionando Pablo Durán. Estes rapaces novos, o tema da presión. Ollo aí, Jailson con algo de risco, entregando para Carlos Domínguez. Robou o balón Jorge Aguirre. A pelota xa detida aí nesa acción de ataque do Gil Vicente, porque o Celta xa soubo replegarse ben. Decía o da presión dos canteiráns, dos novos, con esfuerzo sí, pero notase que teñen ganas, a enerxía está nesas pernas. Eso é maravilloso para o equipo, que haya enerxía nas pernas e que haya ilusión tamén e ambición por ir hacia adiante. Está en todas Pablo Durán, con ese en balón, presionando en todas as accións do Real Club Celta. Vai Jailson. En 5 minutos chegaremos ao descanso deste cuarto partido amigable do Celta na pretempada 24-25. Manquillo, en directo en Celta Media. Estamos buscando un gol do Celta. Sabedes que se está seguindo o partido por Celta Media. Tedes a opción de suscribirvos a nosa canle, a Celta Media. Queremos tamén incrementar a familia nas nosas redes sociais, nas nosas canles, en concreto nesta, na canle de YouTube. Non custa nada, suscripción e a seguir disfrutando en Celta Media do partido de hoxe. Intentamos atacar pola esquerda por mediación de Franco Cervi, presionado por Mutombo. Vai Mutombo, cae Mutombo e o colexiado sinala falta a prol do Gil Vicente. Bueno, falta en campo contrario, organiza o Celta, volves a colocar no sitio e a defender a seguinte xogada e a tratar de roubar. Vemos la falta repetida, Franco Cervi pelexando ata o final en posición ofensiva, ten que traballar en defensa Cervi. Notase tamén o cansancio, nos xogadores do Celta. As cargas en pretempadas son importantes, nesas posicións de carrileiros, pois viámola aí, a Cervi. Sí, sobre todo que levan nada, 2 semanas algo, 3 semanas como moito adestrando nada máis. Entón, estas alturas de pretempada, con tanto partido nos últimos días, ao final é complicado, ¿no? Chegar a esas xogadas sen a fatiga correspondente. Ollo Félix Correia, o desmarque de Fujimoto, de novo con Félix Correia, o disparo de Félix Correia, márchase cara a dereita da portería de Iván Villar. Outra boa internada dos portugueses pola esquerda. Fujimoto con máis mobilidade, decías, cuidado porque están atopando espazos aí, esta diagonal foi boa de Félix Correia. Sí, moi boa, de fora adentro, e moi boa o corte de Fujimoto tamén para poder recibir nesa situación entre carrilero e central, nese espazo. Moi habitual a chepiña dos xogadores nesta pretempada, con eses chalecos, os chips que lle poñen aí nas costas os xogadores. Claro, pon unha pequena chepiña nas camisolas, pero es que teñen que ter todo controlado no corpo técnico, as estadísticas, o que corres, o que non corres, o que subas, o que non subas, Bruno. Iso non engana, iso acabado o partido, xa te di todo o que corriches ou non corriches. Sí. Ollo aí a pérdida do Celta, quere correr Mutombo. Faino ben nesa progresión con balón Mutombo, deixa pasar o coiro, vai caer a Santi García, boa combinación, ollo perigo de taco, tentaba aí Maxín Domínguez. Outra ocasión para o Gil Vicente, dille aí Santi García que de non ser por esa delicatese, ímolo dicir así, de Maxín, pois outro galo cantaría, deixa pasar o balón aquí ben o dorsal número 8 do Gil Vicente, o pase bo de Santi García, fora de posición Carlos Domínguez, outra vez moi ben Iván Villar, Bruno. Gustouse un pouquiño Maxín García, pero Maxín Domínguez, pero
podemos ver que o xogador con máis calidade e máis criterio xunto con Fujimoto de todo o equipo portugués. Moi ben Iván Villar aguantando arriba, aguantando sin irse o chan, e importante esta parada. Sen dúbida, cousas destacadas ata o de agora na primeira metade. As intervencións de Iván Villar, está en forma o porteiro de Aldán, outro córner, ollo aí, o rexeite, outra vez o remate na frontal do área pequena aí. Pedía precisamente Iván Villar máis intensidade, máis tensión nestas accións a balón parado. Falaba eu antes, porque aí non estivo fino Aguirre, pero o disparo marchouse por moi pouco. Penso que Iván pedía precisamente iso, non? A intensidade neste tipo de accións. Sí, un poquinho máis agresivos a nivel defensivo, moi ben Carreira. E ven Carreira, cara adentro, con Cano incluído, aplaude a xente, quere Sotelo progresar, leva o balón cara a esquerda, vai ser Bamba o que vai tentar o caneo, tira a diagonal con pase cara adentro, non atopa Pablo Durán con comodidade, ten que recuperar o Celta. Faino aí Carlos Domínguez con su seitón sobre Aguirre, aínda que aplica a lei da vantaxe o colexiado, é un 2-5, ten que plantarse o xogador do Gil Vicente, atopando agora a Fujimoto, dobralle por detrás Santi García, agarda Fujimoto co balón e o Celta xa está en posición defensiva. Ben Carreira na saída, agora podémoslo comentar, agardando por un novo ataque dos portugueses, Bruno. Sí, moi valiente, conducindo, dando continuidade dentro con conducción e bueno, deixando ese detallazo do Cano en Carreira. Pois aí o traballo de Carreira con balón. Quere progresar o Gil Vicente por dentro, moitas pernas celestes, as de Damián aparecen, foi o chan aí con moita dureza Mori. Damián que estáse a doer aí no céspede, protéstalle como dicindo moita forza, non, para un partido de verán, amigable, Bruno. Un pouco innecesaria esa entrada, non, o chan. Quizás foi sin mala intención, pero un pouco innecesaria, con esa forza excesiva me parece que entrou. Moi fea, moi fea a entrada de Mori na disputa, lóxicamente, do balón, pero Damián está aínda abraiado, coador, lóxica, deses tacos da bota de Mori, tacos por diante, cando Damián bota o chan. Non sei se decirte que son un partido de liga con VAR igual sí. Seguramente susceptible de revisión polo menos. Pois imos estar agora pendentes de Damián, vai o chan, o xogador de Pontareas, cando está de lo vendo. Chegamos ao final da primeira metade deste cuarto amigable do Celta nesta pretempada 24-25, descanso, Celta 0, Gil Vicente 0. Bruno, reflexións da primeira metade. Bueno, ao final as dúas ocasións máis claras foron do Gil Vicente, pero o dominio do balón e o protagonismo foi do Celta, non? Quizáis sin ter demasiada profundidade ou demasiada chegada na última zona, ou faltaba ese último pase, pero ben, sendo valientes nas conexións por dentro e sendo protagonistas no xogo na meirande parte do partido. Poden pasar cousas, van pasar cousas na segunda metade. Agardamos por Borja Iglesias, está no banco do Celta, agardamos tamén por Aidú, imos ver se xoga ou non xoga, que está na convocatoria de novo o noso guerreiro ganés, o central internacional, agardando tamén por minutos. Agora Carlos Domínguez conversando cos colexiados. Tempo de lecer en Afouteza, o descanso, contábamolo antes, sen goles, Celta 0, Gil Vicente 0, minutiños de descanso e volvemos para a segunda metade aquí en Celta Media.
Creo que estou namorado. Dos teus dous ollos azuis. Son como da cor do ceo. Cando se apartan as nubes. Nesa beleza celeste, Pérdome cando te miro. Qué fácil é confundilos. Coas ondas no mar de Vigo. Ola, celtismo. Hoxe imos explicarvos unha das novidades máis importantes para a próxima tempada, o carné celtista. Este novo carné nace como unha resposta social para todo o celtismo, para unilo aínda máis e crecer xunto cun celta para todos. Ata agora, a única maneira de formar parte da familia celeste era a través do carné abonado, que estaba asociada a un asento en Abanca Balaídos. Esta opción non permitiu que todos os afeccionados, que tamén viven apaixonadamente o celtismo pero que non poden acudir habitualmente ao estadio, teñan o seu carné de socio. Falamos daqueles afeccionados celtistas que viven lonxe de Vigo ou aqueles que por calquera outro motivo non poden gozar dunha boa parte dos partidos. Por todos estes motivos presentamos o carné celtista. Un carné para que te unas ao celtismo esteas donde esteas ou sexa cal sexa a túa circunstancia. Agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta. E que che ofrece o carné celtista? Moi fácil. Todas as vantaxes que ten un abonado actual salvo a butaca asignada en Abanca Balaídos. Isto é, número de socio e antigüidade. Acceso aos partidos de Celta Fortuna. As Celtas, a Canteira e Celta Zorca. Desconto en tendas oficiais. Abanca Balaídos Tour, campos e escolas. Prioridade ou desconto na compra de entradas para os partidos en Abanca Balaídos e acceso a compra de entradas para os partidos de visitante. O carné celtista preséntase en 3 modalidades. Carné celtista, con todas as vantaxes mencionadas anteriormente por 30 euros por tempada. Carné celtista ás celtas, unha forma de darlle un apoio extra ao proxecto de fútbol feminino do club. Con todas as vantaxes que xa coñeces, ademais dunha bufanda de as celtas. Todo isto por 50 euros por tempada. Carné celtista colaborador. Con este carné convértete en socio colaborador da Fundación Celta de Vigo, axudando na súa importante labor social por só 80 euros.
Nesta tempada, as 3 modalidades inclúen ademais un abono agasallo de benvida de 10 euros para as túas compras online de entradas ou produtos oficiais. A partir de agora, todos terán o seu carné celtista. E que ocorre se agora son abonado? Se actualmente es abonado do Real Club Celta, o teu carné pasará a chamarse carné celtista abonado. Isto non supón ningún inconveniente para ti, nin custo adicional, xa que o prezo do teu abono con asento xa inclúe todas as vantaxes do carné celtista. Seguirás tramitando a túa renovación como é habitualmente, na campaña de abonados que desenvolveuse entre xuño e xullo. As únicas diferenzas son que o teu carné cambia de nome e se algún día non podes renovar o teu abono por algunha circunstancia, poderás seguir mantendo o teu número e antigüidade aínda que non manteñas o asento, se cambias o carné celtista en calquera das súas modalidades. Celtista, as celtas, colaborador. E como se procesa? O carné celtista, celtista as celtas e celtista colaborador pódese tramitar a través da nosa web en calquera momento da tempada ao prezo indicado anteriormente. Recibirás o teu carné celtista na túa casa aos poucos días de rexistrarte. En xuño de 2025 e anos posteriores renovarase o importe da seguinte tempada, na mesma modalidade que escolliches no momento da inscripción. Como dixemos antes, o carné celtista abonado tramítase durante a campaña habitual de renovacións e altas. Isto é normalmente durante os meses de xuño e xullo de cada tempada. Veña, como sempre, agardamos que este novo carné faga crecer máis a nosa gran familia celeste. Esteas donde esteas, sexan cales sexan os motivos polos que non podes acudir habitualmente a Banca Balaídos, agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta. Guess you're one of those who choose the easy way, the Glory Brigade. You're in it to win it. That's not what this is about. This is about a feeling of belonging. Only for those who don't give up on their origin. But listen, don't worry about me. You worry about yourself, mate. Support your fucking local football team. Da igual este lado, ¿lo tienen ellos? Sí, sí, eso es falso. 10 por ¿qué vas? 5 ahí. Mira, pinchas y después. Qué suerte tienes, tío. Qué suerte tienes. Siempre, macho. Lo único necesitaría que traer algún detalle de la camiseta, quizás, ¿sabes? La he hecho ostra a la pierna. Joder, es que me hace mucha gracia. Yo con chupito, ¿Ah, palillos? ¿Dónde tienes? Aquí así. Como Lucky Lu. A ver si voy a hacer como el... No sabes lo que le pasó al de La Madroa, que era el jardinero, 40 años. Los últimos meses de su vida trabajando en el club estuvo de baja, pero se tragó un palillo trabajando. Trabajaba todos los días con el palillo, todos. Y cuando le quedaba para jubilar 6 meses lo tragó, foto del palillo. Ahí la tienes. ¿Puedes ponerte el palillo en la boca de Yago? Ahora te gustó, ¿eh? 3, 2, 1, vamos.
Hummel. Y venga, palillo a la boca. Ya sacas el guizo. Es que tú le enseñas a Tasos a tirar una caña. Giro, la dejo correr un poco, le meto en el vaso en copa. Cojo el vaso ya. Sí, hay que dejarla correr más, ¿no? Tienes que abrirlo de golpe. Ábrelo de todo. Vale, ahí. Lo abres de todo y luego lo metes inclinado. Abre a tope. Sí, y después Mire, le meto Iago, más. you do this. Cuando queda- Yeah. After it's come, you put the glass. After close. And this. So, isn't it? Vete desinclinándolo. Ahora cierra del todo y abre un poquito. Better, ¿no? Yes, very good. La caña no es la mejor tirada, pero... Pero la bebías igual. Así es como se abre, inclinamos el vasito, vamos levantando, slow. This is the best beer. ¿Va? Así es como vamos a tirar una cervecita, corremos. Vamos girando, tierra, un poquito de espuma y esto sería una cerveza rata, pero una cerveza. Perfecto. Dásela a Tasos. Drink. No, eso... Aquí. Ok. More. Now. Ahora sí, ahora mejor. Show it to Iago. Más espuma que la bañera de mis hijos, pero bien. Wait. Now. Espuma. Finish. Is it fuma? Espuma. Espuma. Finish. Perfecto. Salud, Iago. Thank you. Sale el dedo ahora. Be happier, Lucas. It's for you. Yo iría de mover. Sí, aquí, lo hace aquí. Abre. Es que no me gusta. ¿No te gusta el fútbol? Bueno, lo hago así y... No, tienes que probar. Así, a la altura de tu... ¿Eso? Lo primero se le echa sal. Claro, sal. Sal. Como no sé. Un poco más abajo, el pulpo. Abajo. Más abajo. Más. Ahí, enjoy it. Ahí, disfruta. And the last one, ahí. Yo otra. Ahí está. Gracias. When this is clear, After it. Yeah. Okay. Sí. and then when you want to close, you close all, and then on the middle, Okay. it's gonna stop. Okay, top. I have it. Not bad. Tasos
35. Good? Perfect. Saudos de novo, benvidos de novo a Celta Media, benvidos de novo a Cidade Deportiva Fouteza. Estamos a vivir hoxe o cuarto encontro amigable do Real Club Celta nesta pretempada 24-25. O descanso, a piques de comezar a segunda metade. Imos verse Claudio Giraldez fai ou non trocos. Agora apuntamos, agora recabamos a información, porque temos que retomar a marcha, Bruno. No descanso, comentábamos antes, ao final da primeira metade, seguimos a ter a un Celta pois moi ben nunhas facetas, noutras pois falla seguramente mellorar, pero son cousas da pretempada, Bruno. Sí, ao final estamos vendo un partido donde, bueno, mira, aquí Alfon sí, Alfon tamén Fran Beltrán, como decía, estamos vendo un partido no que o Gil Vicente cando non ten balón, pois se repliega e ao final aí é complicado encontrar o oco, pero bueno, sí que hai cousas que destacar, como a circulación, ese meter balón dentro, e hai outras cousas que mellorar, ¿no? O balón parado remataron todo o que sacaron, e nas transicións, pois cando son capaces de sair os portugueses, fan dano. Faltan os goles, viamos aí a Alfon, un dos trocos, unha das novidades cara a esta segunda metade. O colexiado Alberto Gómez Lameiro, o colexio Pontevedrés. Falabas tamén de Fran Beltrán, como outro dos trocos de Claudio cara a esta segunda metade, cando xa roda o balón de novo neste campo da Cidade Deportiva a Fouteza. Bruno, nestes primeiros minutos temos que analizar ben o 11 do Celta nesta segunda metade para colocalos a todos. Temos a Starfel aquí tamén co balón. Sí. Quizáis falta ya Ilson, Alfon no sitio de Iago, parece. Damián no sitio agora Beltrán, Damián mancouse nesa última acción da primeira metade, entrada moi forte, moi dura de Mori. O Gallá non teña nada máis co golpe Damián, pero xa non está Damián no campo. Se meia Carles Pérez tamén. Agora como colocámoslo, o 11 do Celta, Carles Pérez na dereita. Sí, eu creo que Starfel con Manquillo e Carlos de centrales, sí, con Sergio Carreira de carrilero e o esquerdo, Carles Pérez na dereita, Fran Beltrán o Sotelo no medio, e arriba Alfon, Bamba e Pablo Durán. Pois tamén segue Iván Villar na portería, así xoga o Celta nesta segunda metade. Estamos os goles, Carlas Pérez controla ese balón, Carlas marchouse, vai ser saque de banda a prol do Gil Vicente. Sandro Cruz vai xogar cara adiante, Beltrán mete a bota, intentaba o Alfon esa pelexa coa testa, marchouse o balón, vai ser saque de banda a prol do Celta. Primeiro minuto desta segunda metade na Cidade Deportiva a Fouteza. Empezan a facer contas seguramente os siareiros, falando de Borja Iglesias, non vai xogar Borja Iglesias, non vai xogar Borja Iglesias. Polo momento non, agarda o Panda no banco, Bruno. Nos podemos facer tamén a nosa porra, se queres. Vai xogar ou non vai xogar Borja Iglesias no día de hoxe? Pois esperemos que sí. Non sei se acertaremos, pero esperemos que sí. Míralo, uns minutiños xa coa celeste posta. Non está sentado aí no banco onde está o corpo técnico do Celta. Vémolo aquí agora, cando ataca o conxunto vigués. Estaba Claudio de pé. Están a facer exercicios de quecemento todos os xogadores que aínda non tiveron minutos neste encontro na Cidade Deportiva Fouteza. Reles o Panda, Borja Iglesias. Aproveito para recordarvos que tedes nesta canle en Celta Media o Inside do primeiro día de Borja Iglesias como xogador do primeiro equipo do Celta. Un día moi emotivo, moi especial. Inside, que non vos podedes perder nesta canle en Celta Media, tedelo na canle, o Inside de Borja Iglesias. Magnífico, fermoso Inside, fermoso o día da presentación de Borja Iglesias como novo xogador do primeiro equipo de Celta. Boa combinación agora de Bamba con Pablo Durán, mete o balón cara atrás, pedía man aí Pablo Durán, pero quere seguir a xogada, pelexando de Tomiño.
incomodando aí a saída de balón dos portugueses, con Bamba tamén na presión. Recupera o Celta, Manquillo cara adiante. Alfon abrindo para Carles Pérez, vaise perfilar pro disparo, quere combinar Carles Pérez, non atopa Alfon, e perde o balón. Saen agora eles, con Fujimoto por dentro, tendo a perna Mori, a presión tamén alta do Celta que non quere que o Gil Vicente saia con facilidade, como en algunha que outra ocasión da primeira metade, digamos como os portugueses tiñan certas facilidades para sair, tomando riscos tamén, sí, porque Seika son un equipo que lle gusta ter o balón. Sí, ten xogadores para facelo, non? Fujimoto un xogador para facelo, Maxi Domínguez tamén, Santi García tamén. Santi García tamén un xogador para ter o balón. Teñen un xogador por detrás como Mori que, bueno, xa podemos ver na primeira parte que un xogador intenso, bueno, Damián non vai levar un bo recordo do seguramente, partido. falamos con Damián despois do encontro, vai che dicir, este Mori vai un pouco pasado de voltas, pero é un xogador físico, un xogador que ten personalidade tamén para sair, estámoslo vendo, pero nesa entrada sobre Damián pasouse un pouquiño de freada, o costa marfileño do Gil Vicente no último minuto da primeira metade. Agardamos que Damián non teña máis que un golpe. Vai sacar de banda o Gil Vicente, xogando Félix Correia, cara dereita, aparece Mutombo, envía longo, mete a testa Carlos Domínguez, quere controlar Alfon, non o consegue, vai ser de novo bola pro Gil Vicente, non? Porque recupera Carlas Pérez, Alfon, vai cara a liña de fondo, quere meter o balón cara atrás, aparece Carlas Pérez, pode golpear, recurta Carlas Pérez dentro do área, vai cara atrás, Carlas Pérez, ten que oxigenar Beltrán, volve con Alfon, mete o balón Alfon, o envío rexeitou no defensor do Gil Vicente, e logo atopamos o despexe. Boa internada aí de Carlas Pérez con Alfon. Vémoslo na imaxe. Alfon, outro destes xogadores que está a intentar convencer a Claudio este verán, Bruno. Sí, aparte un xogador que coñecemos todos moi ben do Fortuna, un xogador que a mí encántame porque é insistente, ¿no? Un xogador que está en todo momento activo, en todo momento un xogador moi dinámico, que está en movimento, que está en contacto co balón. E a verdade é que está buscando ter un oco no primeiro equipo. Ollo a combinación boa do Celta agora pola dereita, Manquillo cara dentro con Alfon, volve cara aos seus pasos Alfon para darlle vantaxe a Bamba na esquerda, bo control de Bamba, a apertura máis para a esquerda onde aparece Sergio Carreira, vaise cara dentro Vigués, mete cara atrás con Sotelo con Bamba, non hai fora de xogo, protestaban os portugueses, quere tirarlle autopase Bamba, vai chegar liña de fondo, ata aí chegou Bamba. Defensa do Gil Vicente impediulle o xogador do Celta progresar. Maxim, burrón de Hugo Sotelo coas dúas mans. Non, pitou man a favor do Celta, sí. Man a favor, a prol do Celta nesa caída. Ollo aí Maxim, Hugo Sotelo. Eu pensaba que era falta de Hugo Sotelo, sí. Burrón. Non o pitou cando caiu o chan agarrou, sí. De feito ia decir, cando utilizas as dúas mans no fútbol, os colexiados soen pitar, non? Oye, as mans, non, pero... Sí, o que pasa é que non pitou a falta e o caer o chan agarrou o balón coas mans e pitou lle man. Por iso protestaba Maxim. Esa falta prol do Celta que vai botar Hugo Sotelo. Minuto 6 desta segunda metade, vai Sotelo, vamos o gol do Celta, o centro con perna dereita de Sotelo, remate non foi certero, penso que de Pablo Durán. Mago aí a ocasión do Celta. Contabas aí, Bruno, cambios tamén no conxunto portugués. Sí, polo menos no lateral esquerdo, bueno, na parella de centrales hubo algún troco e bueno, arriba siguen os mesmos que acabaron a primeira parte. Bueno, non lo comentar, porque o tema dos trocos nas pretempadas para os que estamos retransmitindo os partidos en cousas complicadas ás veces, tedes que ter paciencia tamén cos cambios, porque moitas veces na casa igual algún ve un cambio aí, ve un xogador novo, os comentaristas aínda non comentaron. Temos tamén o noso tempo para identificalos a todos, non? Hai xente que adiantase na casa tamén, ollo. E hai xente que está atenta a todo como debe ser, Bruno. Non nos dá a folla da libreta para... Temos aquí chuletas e chuletas, É máis doado nos días de partido, as follas do encontro, oficiais, os trocos xa permitidos, etcétera, etcétera. Nestes encontros de verán, cando chegan os trocos, sobre todo nas segundas metades, pois
tense que activar moito máis, como a Bamba agora tras recibir ese golpe, Bruno. É complicado identificar os xogadores se non hai un aviso, nin cuarto árbitro, nin parada que a falta aí. E a falta de Mutombo sobre Bamba clara, curtando o ataque do Celta. Deixo o recado. Xoga o Celta pola dereita, Carlas Pérez apóiase en Manquillo, ten que xogar, penso, cara atrás, Faino atopando a Starfel, con Carlos Domínguez, volve con Starfel, cara a Manquillo, dificultades nese envío, volve a perder o balón o Celta, vai ser saque de banda por el do Gil Vicente. Vemos a Manquillo aí, non puido controlar o balón cando tentaba sair dende atrás e sacar de banda. Sandro Cruz, cara adentro, Santi García, Fujimoto, apertura cara a Mutombo, ten metros para correr Mutombo, Faino, o xogador do Gil Vicente, vaise freando, ten que xogar cara atrás ante a presión de Bamba. Maxim con Fujimoto, no círculo central agarda e controla Mori. Mori pide axuda, pide que algún compañeiro apareza por dentro, non o fan, ten que xogar cara atrás con Rubén Fernández. Fujimoto. Hai un pequeno troco no debuso do Gil Vicente, ¿no? A primeira parte mirábamos a Mori solo como pivote con interiores a Santi García a Fujimoto, e agora vemos máis a Fujimoto metido un poquinho máis con Mori e a Santi García máis cerquiña do dianteiro, ¿no? En algún momento da xogada. Nesta xogada precisamente, ¿no? Aparecía Fujimoto sacando balón, volve aí o xogador asiático a darlle oxígeno seus, buscando e atopando a Mori. Mori, cambio de orientación do 24 do Gil Vicente, a carreira non vai ser boa de Mutombo, non pode controlar o xogador do conxunto portugués, e vai ser saque de banda pro el do Celta. Vemos a Sergio Carreira agora nesta segunda metade, é algo que xa comentamos, pero que temos que seguir comentando, non? Como Claudio Giraldez está a utilizar a Sergio Carreira nesta pretempada, moitas veces pola dereita, agora outra vez pola esquerda, nese carril. Sí, é un xogador que é capaz de adaptarse, ¿no? Eso tamén é importante, a polivalencia é moi importante sin dúbida, ¿no? Cando queres convencer o adestrador, seres capaz de cumplir ou de defenderte en diferentes posicións, pues tes moita máis papeletas para quedarte. Non se entenderon aí Maxim Domínguez e Jorge Aguirre, vai ser bola pro Celta, xoga xa Starfel con Manquillo, moita xente do Celta adestrando aí na banda, facendo exercicios de quecemento, que seguramente imos ter que contar máis cambios ao longo desta segunda metade. Carreira buscaba o envío, primeiro toque, petou en Mutombo e vai ser banda pro el dos nosos. Carlos Domínguez, a bola para Sotelo, ergue a cabeza Hugo Sotelo, segue a conducir, entrega en curtiño para Fran Beltrán, rebasa a liña divisoria Beltrán. Conducción acelerada de Beltrán para levarlle o balón a Manquillo. Non ve claro Manquillo, e volve con Starfel cara a Beltrán. De novo Starfel, o central sueco. Manquillo, estaba Carlas Pérez, a presión boa de Santi García. E bola para o Celta no saque de banda. Claudio aí de pé dando indicacións. O resto do corpo técnico tamén moi atento o que fan os seus xogadores. Non sei, Bruno, se o tema dos cambios neste partido, estamos xa no cuarto amigable da pretempada. Son 7, xogamos xa 3, hoxe o cuarto. O tema dos cambios vai en consonancia co tema tamén das cargas e pensando na competición? Sí, falábamos antes do que teñen aquí na espalda os GPS, e iso ao final marca moito o xogador, o nivel de fatiga, o nivel de cansancio, o nivel de carga. E bueno, ao final está todo, hoxe en día está todo moi estudiado, e eles teñen claro quen ten que xogar máis minuto, quen ten que xogar menos, pois eso hoxe en día está moito máis estruturado, e teñen xente que sabe moito, non? Sobre todo ao redor de Claudio, neste caso hai xente que sabe moito disto, e é importante de cara ao que ven de hoxe en adiante, porque a Liga está aí a volta da esquina. Minuto 57, 0-0 na Cidade Deportiva Foutez entre o Celta e o Gil Vicente. Ataca precisamente o Celta, vai Carlas Pérez encarando ata o final, liña de fondo, quería meter o centro, non lle saiu, e
Recupera Beltrán, este sí, pon o balón no corazón do área. Novo rexeite do Gil Vicente. Vai caer de novo Fran Beltrán. Segue a faltar esa chispa, Bruno, na zona de finalización no Celta, no día de hoxe. Falta o último pase, sí, falta esa improvisación, non? Ou ese momento de dar ese último pase e poder finalizar xogadas, non? Tamén é un equipo moi ordenado tamén o Gil Vicente en última hora. Estáse a notar, cuidado aí o envío. O porteiro do Gil Vicente atrapa o balón. Houve troco tamén na portería ou non? Imolo comentar de novo, non? Segue Andrew que xoga xa para Rubén Fernández. Boa disputa aí, a pelexa de Charlie. Balón cara a Bamba. Bamba atopou a Hugo Sotelo. Vai recuperar a bola o Gil Vicente. Maxim de taco non consegue avanzar, recupera Carreira. Bamba quere progresar, moita presión aí dos xogadores do conxunto portugués. Caelle de novo a Carreira enviando cara dentro Pablo Durán e fai o propio cara Beltrán. Aí non hai ninguén neste costado dereito, aparece Manquillo, o taco de Durán que non sae. A presión sí, é boa de Pablo Durán, comete falta, penso que Hugo Sotelo, A recuperación foi de Pablo Durán, xa avanzaba cara a Alfon, pero Sotelo cometeu a falta, Bruno. Sí. Chega tarde a xogada e bueno, leva por delante o xogador do Gil Vicente, non? Pois Hugo Sotelo cometeu falta aquí, vemos la repetida sobre Santi García, aínda que xa avanzaban aí, Alfon e Pablo Durán, lamentándose os dous xogadores porque a ocasión prometía, pero hubo falta. Trocos, apuntas aí, Bruno? Sí, parece que Pablo Durán está indo cara ao banquillo. Moitos trocos. Vamos a Javi, tenemos tamén a Unai, Williot, Dubicas, Hugo Álvarez, Mingueza. Bueno, pois de seguido imos ubicar a todos estes xogadores no Celta para afrontar os minutos que quedan nesta segunda metade. Marcha Durán, marcha Domínguez, marcha Bamba, marcha Carreira. Entran todas estas novas caras no Celta para esta segunda metade no minuto 60. Moi estudiado seguro este momento do partido. Queda media hora para vos, estes xogadores que acaban de entrar, media horiña hoxe. Sí, está todo estudiado e bueno, a ver si sobre todo que non haya ninguna molestia física, non? Eso é máis importante. Exacto. Que o cansancio recupérase, pero moito máis rápido que unha molestia física. A carreira de Mutombo que é rápido ante Unai Núñez, cae Unai, o Chan Unai, protexe a posición Unai Núñez, ben protegido aí o coiro por parte de Unai Núñez, vai ser saque de portería a prol do Celta. De seguido temos que ubicar a todos os xogadores que acaban de entrar no terreo de xogo. Lóxicamente Unai, na zaga, xunto a Starfel. Penso que Javi Rodríguez ubicouse no carril dereito, sí. Central dereito, pareceme. Bueno, agora comprobamos. Está Mingueza con Beltrán por dentro. Temos que seguir falando de ese Mingueza medio centro para os ollos de Claudio Giraldez este verán. Hugo Álvarez penso que está no carril esquerdo, efectivamente, cando ataca o Celta. Agora seguimos, a bola de Alfon, descarga cara atrás para Mingueza, exercendo de medio centro, pase de Mingueza cara a Dubicas, ten dúbidas aí Dubicas, e aproveitamos a ocasión para ubicar tamén o dianteiro grego nesa posición de dianteiro centro. Na esquerda en posición ofensiva Williot, e por suposto comentábamos tamén Hugo Álvarez no carril esquerdo, e quedaría así o Celta para xogar esta última media hora de partido, Bruno. Sí. Me parece que sacando alguna molestia ou algo, semella que non vai haber ningún troco. Entón o tema de Borja Iglesias, se teño que apostalo, creo que non vai a xogar. Xa cambia esa aposta, non? Se cambia a aposta. Minuto 62, xoga ou non xoga hoxe Borja Iglesias? A min, se teño que apostar, creo que non, pero bueno. Imos velo, cando pasen os minutos. Polo momento non, o pase de Mingueza, ollo aí, ese choque entre Alfon e Andrew. Aplaude a xente, o pase de Mingueza xa intentando eses pases o espazo, Óscar Mingueza nese novo rol, nesa nova posición. Aquí vemoslo repetido, momento de Mingueza filtrando pase. Xa non é a primeira vez que falamos de Mingueza no medio centro do Celta este verán, Bruno. É un xogador cunha, como digo eu sempre, como xa comentei outro día na retransmisión do partido contra o Sporting, un xogador moi inteligente a nivel táctico, é un xogador con unha interpretación moi boa do xogo. Entón ten condicións dabondo para xogar aí nesa posición, non?
Pois fan trocos tamén os portugueses, dos de Marreco, realizando trocos no seu equipo, tamén na portería, marchou Andrew, novo porteiro para o que queda de partido no Gil Vicente. Brian Araujo, xa baixo paus, a portería dos lusos, jugando en curtiño, agora a presión de Javi Rodríguez, tamén Mingueza en posición avanzada, exercendo aí de medio centro, lóxicamente sen balón, ten que traballar de outro xeito. Williot tamén en tarefas defensivas, presionando a Santi García, xogando por dentro, Gil Vicente recupera Mingueza, agora Dubicas, xogando cara atrás con Hugo Álvarez, con Unai, e Unai cara Javi Rodríguez, volve cara Starfel, eles presionan tamén agora, eles presionan, obrigando a Celta a tomar riscos. Imolo ver que fai Unai, querer recurtar Unai, tomando riscos, precisamente Unai Núñez, que consegue sair da presión, enviar longo, bo envío, boísimo envío de Unai cara a Carlas Pérez, que ten metros para correr, vais ir cara dentro, de seguro que sí. Carlas Pérez atopando xente por dentro, agora non puido conectar nesa internada, penso que Alfon, despois da carreira e da diagonal de Carlas Pérez. É unha cousa que ten Carlas Pérez, aínda que aí Dubicas, espera, agora comentámoslo porque vai Dubicas, que recupera a pelota na presión, busca Hugo Álvarez, pico do área, volve con Dubicas, Williot, no balcón Williot, volve a insistir con Hugo Álvarez, pisa o balón Hugo, vai se orientar para o centro, non xoga en corto para Mingueza, deixa pasar o balón Mingueza, Beltrán quere darlle continuidade, Javi Rodríguez pola dereita, e o balón xa está nos pés de Carlas Pérez. Basculando Gil Vicente, atacando o Celta xa máis posicional neste ataque do conxunto celeste. Dicía antes o de Carlas Pérez, aínda que os defensores saiban o que vai facer Carles, cando mete esa sexta marcha é difícil nesas diagonais. Aí vai outra vez Carles, esta vez cara fora, balón interior, liña de fondo, remate de Alfon, marchou por riba do longueiro que defende neste momento Brian Araujo. Aí está Alfon intentando unha e outra vez, cada vez que tenga ocasión de rematar. Carlas Pérez, esta vez cara fora, atopando o centro coa dereita, o remate de Alfon desviado, pero as diagonais de Carlas son marca da casa, Sí, aparte de un xogador con moita velocidade, potente, que é capaz de encarar, bueno, atrevido, inténtao, ahora fixo ben, sacou un bo centro, quizáis Alfon rematou un poquinho forzado, tendo xogadores, tendo compañeiros por detrás dele en mellor posición, pero bueno, al final cando estás nesa situación moitas veces non pensas no que podes ter por detrás. Agora hai falta sobre Óscar Mingueza, vai ser balón pro Celta. Falta de Yaya, un dos novos xogadores no Gil Vicente, dos trocos desta segunda metade. Os al número 15, xoga cara atrás. Mingueza con Starfel, con Unai. Progresa Unai. Abre cara a Hugo Álvarez, vai encarar Hugo. Non ten ocos, ten que volver cara a Unai. Con Mingueza. Sí, parece que hubo trocos nos dos laterales do Gil Vicente, Yaya no lateral esquerdo e C. Carlos no lateral dereito. C. Carlos co dorsal número 2. Sí. Vemos aquí nesta posición, agora incomodando a Hugo. Mete por dentro Hugo Álvarez para Williot, dentro da área xa Williot, bocaneo de Williot, cara atrás e Alfon, o disparo de Alfon, que parada de Brian Araujo, boa xogada do Celta, a piques estivo de marcar Alfon nesta acción, outra boa xogada de Williot pola banda esquerda, encarando, pisando área, vémola aquí repetida, boa xogada, o caneo de Williot, mete cara atrás, Alfon controla, dispara, boísima, a parada de Brian Araujo, Bruno. Moi boa xogada de Williot, está a demostrar que como rematou a tempada pasada non foi casualidade, está a un nivel espectacular, é moi boa parada, remate quizáis un poquinho centrado para a distancia que había coa portería, pero bueno, moi boa parada de Brian Araujo. É que Williot está a ser do máis destacado do Celta, se falamos de nomes propios nesta pretempada, o rendemento tanto físico como técnico de Williot está a ser espectacular. Sí, un xogador cun don do gol moi importante, un xogador que o ano pasado meteu os seus goliños a malia non xogar excesivos minutos, salvo no último tercio de temporada, pero un xogador que ten o gol con moita facilidade. Chegou a recuperación de Starfel, mete cara dentro, Dubicas, outro que tamén ten gol, magua nese caneo, nese recorte de Dubicas, un tivo sorte o dianteiro grego, lamentase aí porque
Se falabas de Williot e da súa capacidade goleadora, este outro máximo goleador nesta pretempada, 24-25, Tasos Dubicas. Ben Starfel aquí na recuperación e no envío. Dubicas aí, penso que no caneo non tivo sorte, pero é o máximo goleador este verán do Celta. Tasos Dubicas, hat-trick en Vila García de Arousa e outro día ante o Sporting outro gol. Era complicado esta xogada, non? Ao final está un pouco escorado, é lógico que intentara acomodarse o balón un poquinho máis hacia adentro co recorte, pero non lle saiu, entón parece que va a haber está Javi Rueda aí preparado, non? Sí, estaba aí Javi Rueda. Agora Fran Beltrán incomodaba a Yaya nesa disputa. Imos ver se entra ou non Javi Rueda nesta ocasión ou vai ter que esperar un poquinho máis. Saque de banda xa o prol do Gil Vicente. Perde o balón o conxunto portugués, recupera Beltrán, moito risco aí nese balón interior. Ben Unai, atentísimo Unai Núñez, que quere por a correr os seus compañeiros, buscando a Alfon na carreira. Caille de novo a Carlas Pérez, vai se cara dentro Carlas Pérez. Ben aí o defensor do Gil Vicente. Eses balóns que se meten cara adentro. Outro día pasoulle a Alfon no gol do Sporting, no partido do martes. Agora pasoulle aí a Fran Beltrán, pero moi atento Unai, Tamén, outro día comentábamos que neses balóns, cando se meten cara adentro, os defensas teñen que estar atentos. Agora moi ben, na corrección Unai. Sí, estuvo ben na vigilancia Unai. Un fallo na precisión do pase, no movimento, e moi ben Unai, moi atento para facer esa vigilancia hacia adentro e cortar a xogada. Claro, que se queres xogar como propón Claudio Giraldez, precisas ter os defensas moi activos nas vigilancias. Sí. Unai fixo ben o seu traballo nesa acción. Precisamente Unai filtrando para Hugo Álvarez. Magua non puido aí controlar Hugo, ia se cara dentro de Ourense, o balón foi cara fora, quedou atrás ese balón a Hugo Álvarez. O xogo párase nestes momentos, cando chegamos xa ao minuto 70 case de partido. Seguimos sin goles, segue o partido sen atopar os goles, aínda que agora comentámoslo troco. Alfon marcha, entra Javi Rueda. Vamos ver se por molestias ou por decisión táctica de Claudio. Quere probar cousas Claudio, son cousas de pretempada, pero marcha Alfon. Sí, só dentro no descanso, pero bueno, quizás é o que dices ti, ¿no? Que pode ser outro tipo de proba que quere facer Claudio, e bueno, aí sabemos un cambio na distribución, non? Avanza un poquinho máis Carles Pérez a xogar na última línea dos tres dianteiros, e Javi Rueda por detrás de carrilero. Seguro, vémoslo xa a Carles Pérez en posición de terceiro dianteiro e a Javi Rueda no carril dereito para xogar estes últimos 20 minutos de encontro na Cidade Deportiva Fouteza. Seguen sen aparecer os goles. Dicía eu antes, Bruno, non hai goles polo momento, e vexo que, se me preguntas agora, o Celta está máis preto do gol, porque coido que o Celta ten algo máis de ritmo nesta segunda metade. Sí, ten o partido moito máis controlado ahora mismo, non? Xa non hai esas transicións peligrosas, e quizáis que ahora é o momento onde o Gil Vicente ten un poquinho máis o balón, pero bueno, de feito non, porque sabemos que está xogando Iván Villar, non? Pero non, senón non saberíamos quen está xogando Deportivo, porque non sei, prácticamente non se achegaron a portería de Iván na segunda parte. Xogando Gabriel Pereira cara C. Carlos, volve con Gabriel Pereira, con Rubén Fernández. Mete dentro, ollo, moito risco aí, recupera Carlas Pérez, vai tirar a diagonal, Carlas Pérez cara a Dubicas que atopa o gol de novo Tasos Dubicas. Non o pensou o dianteiro grego. Novo tanto de Anastasios Dubicas nesta pretempada 24-25, marca o Celta na Cidade Deportiva Fouteza, minuto 71 de xogo. Boa recuperación de Carlas Pérez, bo pase cara a Tasos Dubicas, quinto gol de Anastasios Dubicas, esta vez coa perna esquerda. E mo lo ve repetido aquí Carlas Pérez, entregando na conducción a Dubicas. Primeiro toque, ollada cara a portería, onde está o porteiro, cara abaixo, boa definición de Dubicas. Outro tanto do grego, Bruno. Error típico de pretemporada, non? Unha mala entrega, e moi ben Carles Pérez dividindo a defensa dos centrales do Gil Vicente, e o movimento de Dubicas, e despois dalle igual coa esquerda e coa dereita. Xa celebra de forma automática, Estamos en pretempada, os goles non se celebran lóxicamente como se fose un partido de liga, un partido de competición.
pero Dubicas sabe que ten que marcar os goles, hai que o meu traballo está feito. Hai que metelos, eleva 5, o sea, bueno, ao final estamos a falar de un rival dunha categoría como a Superliga Portuguesa, o Vizela, que é un rival que non está metendo goles contra calquera, por así decirlo, non está metendo goles contra equipos que exisen e son, bueno, está cumplindo perfectamente, está dando mellor, ¿no? que se lle caen os goles dos bolsillos deste xogador, como demostrou o ano pasado tamén. Sabédelo ben, todos os que estades vendo o partido nesta canle, en Celta Media, sodes seareiros do Celta, por suposto que sí, e se sodes seareiros do Celta, este verán se está a falar moito de Tasos Dubicas e dos seus goles. Chegou Borja Iglesias e o debate está servido. Agardamos por Borja, pero Tasos Dubicas está a facer moi ben o seu traballo, tamén Pablo Durán marcando goles nesta pretempada, traballo para Claudio Giraldez. Firmamos que os dous metan goles, ¿no? Home, tamén Pablo e tamén Williot, quen intenta agora Hugo Álvarez, o caneo de Hugo, vai cara adentro, quere máis Hugo Álvarez, cae dentro do área, non hai nada, presión de Williot, outro que está atopando boa forma bo rendemento Hugo Álvarez neste carril esquerdo. Ten, lóxicamente, toda a confianza de Claudio Giraldez, o xogador lourense. Sí, como falábamos na primeira parte de Damián, ¿no? Que é un xogador que é mutuo, o coñecemento é mutuo entre Claudio coñece moi ben a Hugo e Hugo coñece moi ben a Claudio e iso para o rendimento do xogador é fundamental. Errou no control o xogador do Gil Vicente. Aidú. Vexo aí a Josef Aidú, sí, efectivamente. Escoitamos os aplausos non só dos aficionados que están hoxe na Cidade Deportiva Pauteza, senón tamén dos seus compañeiros. Que bonita imaxe. Qué bonita a imaxe de Josef Aidú, que sorriso tamén, de Josef Aidú, que ganas tiña o central internacional ganés de volver a vestir a camisola do Celta, de volver a disputar minutos nun partido co Real Club Celta. No minuto 74 de xogo deste amigable volve Josef Aidú. Que importante, ¿no? Que sobre todo tivo quizáis unha das peores lesiones que pode ter un xogador, ¿no? Que é a rotura do tendón de Aquiles e a verdade é que é unha ledicia volver a velo no terreo de xogo, eu creo que un ano despois, non prácticamente. Así ese sorriso, ¿no? Porque a recuperación seguro que foi moi dura para él, ¿no? Estar fora vendo os seus compañeros xogar e non poder, iso ao final é o que peor quizáis o leva un futbolista cando ten este tipo de lesións. De feito, nesta canle, buscadia, o tema da recuperación de Josef Aidú, unha entrevista moi bonita, aquí en Celta Media podela atopar cando Aidú conta persoalmente como foi todo ese proceso da recuperación, moi duro proceso e moi emotivo tamén, porque recordaba momentos delicados, complicados para él. Moita ledicia hoxe porque xa está de novo no terreo de xogo xogando pro Celta. Josef Aidú marcou Dubicas hai uns minutiños. Celta 1, Gil Vicente 0. Aquí a falta sinalada sobre Carlas Pérez. Imos ver como traballa o Celta a balón parado este tipo de acción. Su envío longo, segundo pau, mete a testa Unai Núñez, aparece Aidú tamén dentro do área, a bota de Dubicas, vale, falta en ataque, pitou. Se había sinalado esa falta, pero xa buscaba outro gol Tasos Dubicas, é un home de área, é un home de gol, o dianteiro grego. Un xogador que cando viu coa etiqueta de haber quedado máximo goleador da Liga da Eredivisie de Holanda, entón, de Países Baixos. Entón, pues bueno, o gol teno. Sí, sen dúbida. Vai Dubicas, vai no intentar de novo, vai secar adentro, cae Dubicas, non hai nada. Segue Beltrán, dalle oxígeno para que sexa Javi Rodríguez atopando a Carlas Pérez nesas paredes que tira o Celta agora. Javi Rodríguez mete o balón cara adentro, non pudo progresar aí entre Javi Rodríguez e Javi Rueda, atopaban aí oquiños tamén con Carlas Pérez tirando esas paredes. Boas combinacións tamén, dos Javis, ¿no? En este sentido por esa banda dereita. Sí, importante que se sumen. Está Javi Rueda no carril dereito e Javi Rodríguez, efectivamente, como dicías, Bruno, no central dereito. Sí. Moi incorporado, como falábamos tamén na primeira parte con Manquillo, Javi Rodríguez chegando a última zona e
equipo, como se sabemos, atractivo, atrevido e con determinación para ir hacia adiante. Xoga Santi García. Cara atrás agora o Gil Vicente. Gabriel Pereira. Tengo balón Gabriel Pereira. Xoga con Diego Collado. Collado de novo con Pereira. Agarda o Celta. O primeiro lanzar a presión é Wilio. Tamén Mingueza nesa posición de mediocampista. Non pode progresar o Gil Vicente. De Carlos xoga para atrás. De novo con Gabriel Pereira. Este co seu capitán Rubén Fernández. Basculación do Celta. Carlas Pérez agora o que marca a presión. Tamén Beltrán nesa posición de liña divisoria. Comete falta Fran Beltrán sobre Santi García. Encarando xa a recta final do encontro. Contamos o regreso de Aidú. Contamos tamén o cambio de Javi Rueda. Algúns cambios que fai Giraldez, pero Borja Iglesias, o Panda, segue a esperar a súa oportunidade, cando Gil Vicente realiza máis trocos agora mesmo. Non sei, hai algún tipo de conflicto. Protesta aí agora, conversa de José Marreco con Claudio Giraldez. Non sei se polo tema dos trocos ou polo momento no que se parou o partido. Bueno, conversas de adestradores nos partidos amigables. Ollo aí o perigoso que puido ser ese envío. Non o foi porque non chegou C. Carlos. Xa ten nas súas luvas Iván Villar o balón, que volve a poñerse en movimento por mediación de Fran Beltrán nesta conducción. Vai Carlas Pérez, encarando Carlas Pérez. Oxíxeno para Javi Rueda, este con Javi Rodríguez, e Javi Rodríguez con Unai. Unai atopando a Mingueza por dentro, volve con Unai. Unai cara Hugo Álvarez. Atopa a saída Hugo, mete cara atrás, moito risco aí neses envíos cara atrás. Santi García recuperou a progresión de Diego Collado. Collado volve sobre os seus pasos para que sexa C. Carlos quen xogue cara atrás con Maxim Domínguez. Rubén Fernández abrindo para a esquerda. O Gil Vicente en ataque posicional agora. E o Celta agardando cando quedan 10 minutos para chegar ao final deste cuarto amigable da pretempada 24-25, disfrutando do fútbol na cidade deportiva Fauteza e por suposto en Celta Media. Esteades onde esteades, da igual, na praia, na piscina, na casa. Achegámovos o partido do Celta na tarde de hoxe. Carlas Pérez aí dicíalle que ok, o seu compañeiro non puido chegar o balón. O extremo de Granollers. Hubo un par de trocos no Gil Vicente. Entrou Diego Collado, un xogador español tamén, da canteira do Villarreal. Antes, moitos españois no Gil Vicente. Sí, pois 4 españois eu creo que teñen. E tamén entrou Facundo Cáceres, un xogador argentino que está xogando ahora mismo, creo que no medio, e non sei se o xogador que ten ahora mismo a pelota. No pivote co dorsal 5, Cáceres. Este C. Carlos xogando cara atrás con Gabriel Pereira. Rubén Fernández abrindo a esquerda. Xoga por dentro, agora Cáceres envía cara atrás na presión de Dubicas, incomodando aí a Rubén, tamén a Gabriel. Envía adentro, comprometido o balón, ten que sair Aidú, cometendo falta de Josef Aidú sobre Santi García. Activo aí Aidú, con confianza. Este tipo de accións tamén demostran que o xogador está recuperado, Bruno. Son boas novas, vendo a Aidú xogando xa. Sí, que ten confianza para desplazarse, para saltar. E para chocar tamén, para intentar anticipar. Sí, mira, tía, de onde saliu da línea defensiva hasta onde foi a perseguir o xogador, non? Eso é que ten confianza para facelo, non? Boas novas no Celta. Falamos da fichaxe de Borja Iglesias, por suposto, pero penso que podemos falar tamén de fichaxe, entre comillas, de Josef Aidú, porque insisto, é unha ledicia velo de novo no campo con esa confianza. Sen dúbida. Agarda o Celta en posición defensiva, ataca o Gil Vicente, ten que xogar cara atrás. Balón para Cáceres, abrindo a dereita. Aparece Maxim, primeiro toque, non atopa compañeiro, mete a perna Mingueza, recupera Maxim. Meteu falta o xogador do Gil Vicente, vémolo na imaxe. Vai ser bola para o Celta. Vemos la acción repetida, a combinación aí que intentaba Maxim. Penso que xogo perigoso en esa acción. A planta por diante do xogador do Gil Vicente cando xoga xa o Celta. Aí o Xuxeitón, quere progresar Javi Rodríguez, fai no ben, entrega cara dentro para Carlas Pérez, máis con Mingueza por dentro, nese carril central moita xente, pero Mingueza ten claridade, aínda que non atopou o compañeiro nese envío.
A presión é de Dubicas, incomodando a Brian Araujo. Mira, agora a presión outra vez do Celta. Williot foise ata a outra banda, parte da esquerda. No desaxuste, nesa presión, tivo que traballar aí Williot. Sí, tuvo que corregir alguna posición, a saída o salto de Javi Rueda tan adiante, pois foi el que non correxiu e fixo moi ben parando o xogo con a falta, non? Vai Gabriel Pereira xogando por dentro para Cáceres. Abre cara a esquerda, o Gil Vicente que volve a intentalo por aí, por ese carril onde están os Javis, os nosos defendendo. Javi Rueda adiante, Javi Rodríguez detrás. Carlas Pérez tamén traballando en defensa nese bloque medio baixo no que está o Celta agora mesmo agardando polo ataque do conxunto portugués. Atopa espazos por dentro Santi García, tira diagonal ante el Aidú, volve a caer Santi García ante Aidú, contundente na recuperación, contragolpe do Celta, corre Carlas Pérez, ten metros na conducción, segue avanzando Carlas Pérez, vai doblar Javi Rueda, ollo Javi Rueda, mete o balón atrás, non chegou por moi pouco Carlas Pérez. Puido estar aí o segundo tanto do Celta, ollo porque puido mancarse tamén Carlas Pérez nesa xogada por moi pouquiño, non sei a talla de pé que leva Carlas Pérez, pero ese pé un pouco máis grande, de seguro estábamos a falar aquí do segundo tanto do Celta. Vémoslo repetido, boa internada de Javi Rueda, e aí penso que Cáceres mete a perna, de feito Carlas Pérez está no chan por iso, Bruno. Sí, parece que lle toca o suficiente para non poder contactar con balón. Moi ben Carlas Pérez dividindo a xogada con a conducción, a chegada de Javi Rueda é perfecta. Magua ese toqueciño de Cáceres que non permitiu que contactara con balón, e seguramente estaríamos a falar do 2-0 para o Celta. Seguro, Magua, que Alberto Gómez Lameiro colexiado non vira aí ese pé de Cáceres incomodando a Carlas Pérez nesa xogada. Non temos VAR, lóxicamente, non está instalado en Afouteza, estamos en pretempada, non hai VAR. Se houvese VAR, penso que esa xogada era revisable, canto menos, Bruno. Era revisable, sí, porque aparte era unha xogada moi clara de gol. 5 minutos para chegar ao 90, para chegar ao final deste cuarto amigable da pretempada do Celta 24-25. Están ya a sair as cousas a Claudio Giraldez, están ya a sair as cousas o Celta, sobre todo a Tasos Dubicas, goleador na tarde de hoxe, goleador do verán, desta pretempada 24-25, dianteiro grego. Ese marcador, Celta 1, Gil Vicente 0, ten nome propio, Tasos Dubicas. Vai cara adentro Maxín Domínguez, buscaba a combinación con Santi García, ven o Celta en defensa agora, ven Williot recuperando para os nosos. Vai Williot Suedberg, cae Suedberg ante a entrada de C. Carlos. Sinalou a falta ao colexiado. Por ahora Aidú parece que deixou hai unha semana de xogar, gañou todos os duelos que falábamos da confianza, no que participou, é unha pasada. Non parece que sexa un xogador que acaba de chegar despois de estar case un ano lesionado. Parece que leva case un ano, leva un ano lesionado, e parece que xogou o martes porque é unha pasada, gañou todos os duelos ata ahora no que participou. Era precisamente outra vez Aidú en tarefa defensiva, outra vez Aidú curtando o ataque do Gil Vicente. Máis aplausos para o internacional ganés do Celta. Agora é Javi Rodríguez dando llamán a Aidú, tamén Unai, todos tamén buscando que Joseph atópese cómodo, estamos lo vendo, moi cómodo. Ahora facerse fortes no balón parado, que na primeira parte remataron as dúas que tiveron o equipo portugués. Importante, o balón parado, vai Maxín Domínguez. O centro de Maxín con perna esquerda, cara o primeiro pau, aparece Carlas Pérez tamén en tarefa defensiva para rexeitar, cae a Cáceres, o disparo de Cáceres, marcha por enriba do longueiro que defende Iván Villar. E aproveitamos, xa que atacou o Gil Vicente nesta acción, que falábamos de Iván Villar, o tema do porteiro. Outro día, o martes, Bruno, comentábamos ti e máis eu, o tema de que Marc Vidal xogara todo o partido. Hoxe tocoulle a Iván Villar e aínda estamos agardando por Guaita. É unha boa, eu creo que é unha boa decisión, porque ao final é importante que os porteiros tamén gañen en minutos, gañen confianza, gañen situacións do xogo, e ao final a última palabra vai na ter Claudio de quen vai ser o porteiro titular na Liga, non?
penso que está a transmitir boas sensacións, o plantel do Celta polo de agora, xa sabemos que está o mercado aberto, xa sabemos que Marco Garcés, o noso director deportivo, ten traballo e demais, pero boas sensacións as que estamos atopando no plantel do Celta nestas alturas do verán, cando ten que traballar agora o Celta en defensa, porque ataca de novo Gil Vicente. Vale o gol de Tasos Dubicas ata o de agora para ese marcador favorable polo momento. Meteu a cabeza Josef Aidó, quere pelexar tamén ese balón Javi Rodríguez, marchouse ante Cazú e vai ser novo córner a prol do conxunto portugués. Outra vez o Celta traballando as accións de balón parado. Imos ver nesta ocasión, vai o centro, perna esquerda, buscando o primeiro pau, ten que sair Iván Villar, blocando ese balón, dándolle tranquilidade tamén aos seus. Porteiro que foi medrando cada vez máis, agora de transmitir confianza, non deixa de ser un dos xogadores con máis experiencia no vestiario do Celta, Iván Villar, no día de hoxe. Un dos veteranos, leva seus anos no primeiro equipo e voz autorizada nese plantel. Ollo a carreira de Tasos Dubicas, vaise plantar, zancada longa de Dubicas, bo traballo defensivo de Rubén Fernández, porque xa preparábamos para cantar o segundo gol de Dubicas. Ten zancada tamén Tasos Dubicas, pero estivo rápido, o defensor do Gil Vicente. Moi ben o central, moi ben tamén outra vez levando contraataque o Celta e moi rápido. Foi Gabriel, Gabriel Pereira aí. Gabriel Pereira con perna esquerda, traballando en defensa, impedindo a Tasos Dubicas a topar de novo o gol. Meteu a cabeza Filipe Silva, marchou o balón fora do terreo de xogo, quere sacar de banda Javi Rueda. Queda menos de un minuto xa para chegar ao final do partido. Tempo engadido, Bruno, pensas que algún minutiño? Como moito, creo que un ou dous, pero nada máis. Solo hubo parón prácticamente dos cambios, dos trocos e pouco máis. Minutos protocolarios, se falamos do tempo engadido. Intenta o Hugo Álvarez con espazos dentro do área. Hugo pode golpear, dobralle Carlas Pérez, o disparo de Carlas Pérez. Boa parada de novo de Brian Araujo, do mellor do Gil Vicente, o porteiro do conxunto portugués nesta segunda metade. Xa comentábamos ata dúas paradas de moito mérito deste home, de Brian Araujo. Vémolo aquí repetido, ven Hugo Álvarez, dobra Carlas Pérez, disparo con zurda, tapa moito espazo aí, o porteiro do Gil Vicente. Fixose enorme o porteiro nesa xogada. Pois vai ser córner a prol do Celta, pode ser unha das últimas ocasións deste partido, do cuarto partido amigable do conxunto vigués nesta pretempada. Saque dentro Curruncho, mete puños Gabriel Pereira, balón que queda dividido, vai aí pechar Hugo Álvarez, controla coa testa, orienta o balón cara fora, protexe co corpo, envía con tranquilidade cara atrás. Vai ser balón para Iván Villar. Ofrécese a Beltrán, tamén aparece na imaxe Unai, pero Iván decide xogar por fora con Javi Rodríguez. Non hai tempo para máis, chegamos ao final do partido na Cidade Deportiva Fouteza. Boas novas as que podemos contar aquí nesta canle en Celta Media, porque acaba de rematar o cuarto encontro amigable do verán nesta pretempada 24-25. Este home que vemos en pantalla volve a ser o protagonista. Gañou o Celta 1-0 ante o Gil Vicente, novo gol de Tasos Dubicas. Falábamoslo hai uns minutos, sensacións boas, quizás a primeira parte un poquinho máis espeso o equipo, sin ese último pase, un equipo como o Gil Vicente moi repregado, pero a segunda parte hubo moito máis, o fútbol foi moito máis fluido, foi moito máis con mellores ideas e na base diso, pois as ocasións que hubo, que se tuvo e o gol, non? Moi ben o Celta, a verdade, en liñas xerais moi ben. Me parece que está nun momento ilusionante. Me parece que é unha asociación ilusionante, porque levas 4 partidos de pretemporada, 3 vitorias, un empate, contra rivais que, bueno, que non son... Aquí o gol de Dubicas, sí. O gol de novo, Tasos Dubicas protagonista, como dicías, Bruno. Como ergue a cabeza para mirar onde está o porteiro e aproveita o espacio. E agora solo seguir mellorando. Quedan, se non me equivoco, 3 partidos de pretemporada e bueno, chegar ao inicio da Liga coas mellores sensacións posibles.
É o que queremos, é o que quere toda esta xente, os xogadores do Celta, o corpo técnico, por suposto, Claudio Giraldez. Hoxe vivimos o cuarto amigable desta pretempada 24-25. Polo de agora o Celta segue invicto, segue sen coñecer a derrota este verán. Importante isto tamén para a confianza. Empate ante o Benfica, victoria ante o Vizela, victoria tamén ante o Sporting de Xixón, victoria hoxe este venres pola tarde aquí na Cidade Deportiva Fouteza. Aplausos dos xogadores para a xente, 200 persoas na ladeira da Cidade Deportiva Fouteza que estiveron hoxe vendo o partido. Falábamos das victorias. Triunfo hoxe ante o Gil Vicente por 1-0, marcou Dubicas. Graciñas a todos por estar. Recórdovos que o próximo encontro do Celta vai ser en terras francesas. O vindeiro martes medímonos o Lille. Partido interesante, o do próximo martes, día 30, en terras francesas valenciennes. Temos que xogar porque en Lille está todo o tema dos Xogos Olímpicos. O Celta vai xogar ante o Lille en Valenciennes, nesa localidade. Iso vai ser o martes. Hoxe xa cumprimos. Bruno, graciñas como sempre pola túa compañía na retransmisión. Gracias a ti e gracias a todos os que nos seguiron. Efectivamente, damoslle as gracias a Bruno. Vemos as mellores xogadas do partido de hoxe. Recordámolo, outra victoria do Celta hoxe pola tarde en Afouteza. Marcou Dubicas, Celta 1, Gil Vicente 0. Gracias a todos por estar en Celta Media. Chao.